dedicar 2 tardes aquí á nosa actividade. Ben, onte remataba a presentación do encontro, do que hoxe celebramos a segunda xornada, cunha pregunta que era algo así como: podemos, en medio de tantas incertezas, ter esperanzas dun futuro para o noso territorio rural? E facía esa pregunta antes de dar a palabra ao noso conferenciante para falar do tema do encontro, que é a sostenibilidade territorial e o retorno ao lugar, o papel do territorio rural. Na súa intervención, Joan Nogué realizou unha diagnose de como chegamos aquí, de onde estamos, e a unha situación que ele describiu como unha segregación entre territorios rurais competitivos, aqueles que se priorizan nas políticas globais sobre a agricultura e o comercio, especializados, competitivos no mercado global, que deixan o resto aos territorios non competitivos, sen razón de ser, deixanos sen razón de ser, e a esos territorios únicamente se lles ofrece como alternativa ás actividades extractivas. Falounos tamén do uso deste concepto, que ata ben pouco só parecía aplicable ás rexións afastadas e que hoxe se aplica ás rexións periféricas europeas nunha situación de marginalización que lle asombraba e a nós tamén. Espazos marxinais, contextos rurais marxinais, falounos. Diante diso, nas súas palabras, o que lle queda a eses territorios, o que nos queda, é someterse ao extractivismo ou reinventarse, e aí situou o retorno ao lugar. O que non se asocia a ese retorno ao lugar non se asocia volver a formas anteriores de vida rural, senón a unha resignificación, un retorno en clave progresista e crítica en busca de novas formas, novos poboadores, e falou tamén da necesidade dunha masa crítica mínima. Falounos do que necesitamos, primeiro dixo creer nelo, poñer o foco, difundir e apoiar as iniciativas que están xurdindo nese espazo marxinal, e, en terceiro lugar, cambiar o imaginario sobre o mundo rural que se asocia ao pasado, á tradición, e facer visibles as iniciativas innovadoras que se están construindo no rural. Falounos de futuro esperanzador, o que choca coa visión social e política xeral, dese concepto que ele definiu como aplanador do territorio baleirado, que calificou como un concepto un pouco perverso, que se asocia a esa idea de ali onde non hai nada, todo vale, cando nesos espazos hai patrimonio, ecosistemas, paisaxes, e falounos de ensinar a mirar, reemocionarse, recuperar orgullo, aprender a mirar o centro dende a periferia, dende as marxes, repensar a periferia, repensar o territorio, tendo presente que igual, como o noso compañeiro na coordinación deste encontro sinalou onte, Carlos Amoedo, o rural igual é o campo de batalla do que vai ser o futuro. Entón, neste contexto, no que nos situamos onte, imos celebrar esta mesa na que nos acompañan as persoas que vos vou presentar a continuación, empezando pola miña dereita, no extremo da mesa, Valeria Porcarril. Vou vos facer unha breve reseña do currículum de cada un dos participantes. Profesor asociado da Universidade de Santiago de Compostela, ten unha ampla trayectoria docente e investigadora en distintas universidades, na USC, Australia Occidental, Vigo, Pompeu Fabra, Universidade de Barcelona, licenciado en Xeografía, galardonado con varios premios, entre eles o Premio de Doutoramento da Universidade de Barcelona, coordina o grao de Xeografía e Ordenación do Territorio na USC, e secretario do Instituto de Investigación en Humanidades tamén da USC. Os intereses de investigación de Valeria incluyen a planificación e xestión regionais, con especial atención ás áreas protegidas e ás montañas, xeopolítica, principalmente estudos de fronteiras, estudos agrícolas, alimentarios e rurais, xeografía histórica e cultural da paisaxe, turismo, con especial atención aos turismos naturais, rurais e os culturais. Non vou mencionar os numerosos proxectos de investigación nos que participou e participa, nin as numerosas publicacións que ten realizado. A miña dereita nos acompaña Jaime Fagúndez Díaz. Jaime é doutor en Bioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, profesor titular da Universidade no Departamento de Bioloxía da Facultade de Ciencias da Universidade da Coruña, é profesor da área de Botánica no grao de Bioloxía, coordinador do Máster Interuniversitario en Biodiversidade Terrestre, Caracterización, Conservación e Xestión. Como investigador tamén traballa na avaliación dos patróns de biodiversidade orientado á conservación de hábitats e especies,
ten tamén un montón de publicacións en revistas científicas internacionais, libros, artigos de divulgación. Forma parte de diferentes asociacións como a Sociedade Botánica Española ou a Asociación Española de Ecoloxía Terrestre e forma parte do Centro de Investigacións en Paisaxes Atlánticas e Culturais. A miña esquerda, María do Mar Pérez Frá, que é profesora no campus de Lugo da Universidade de Santiago no Departamento de Economía Aplicada, área de Economía, Socioloxía e Política Agraria. Ten unha ampla experiencia no deseño e avaliación de políticas de desenvolvemento rural, ámbito onde se centra a súa principal liña de investigación. Neste campo destaca a coordinación en Galicia do Programa de Desenvolvemento Rural 2007-2013 e a súa tese de doutoramento relacionada coa análise e avaliación da iniciativa líder en Galicia e norte de Portugal. No período 2005-2007 foi responsable da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, AGADER, e como investigadora tamén realizou distintas estancias en universidades portuguesas, Irlanda, Brasil, etc. E participa en varios proxectos de investigación, dirixiu numerosas teses de doutoramento, ten un montón de publicacións, todos coñecedes tamén seguramente o seu currículum. E no extremo da mesa, á esquerda, nos acompaña Patricia Coucheiro, que é a nosa persoa vida do rural. Patricia é profesora de Filosofía na ensinanza secundaria pública, licenciada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Santiago de Compostela, mestrado en Belas Artes, Creación e Investigación, en Antropoloxía Aplicada, e actualmente está realizando un mestrado en Filosofía Práctica, o que mostra a variedade dos seus intereses. Coordina a sección de audiovisuais, arquivo fotográfico e fonográfico do Instituto de Estudos Ulloáns, e do seu currículum eu destacaría, por un lado, a súa reflexión sobre como ser mozo no medio rural de Galicia, dentro da súa actividade como docente, un ámbito que ten moita importancia no tema que tratamos hoxe, o seu traballo sobre procesos de coñecemento do territorio como espazo cultural cos estudantes, cos rapaces. No Instituto de Estudos Ulloáns realizou diversos procesos de creación artística que traballan coa memoria e o coñecemento do territorio, os dous últimos, a exposición Fotografías Centrípetas ou Corcosendo, moi interesante sobre a memoria das costureiras da Ulloa. E, por último, non menos importante, é a súa participación en distintos procesos de movilización social arredor de como vivir e mellorar as condicións de vida no rural ou de procesos de reaccións a procesos xa coñecidos con ese calificativo de depredación do territorio. Ben, con eles imos desenvolver esta mesa arredor dunhas preguntas. Propuxémoslles 3 preguntas e van ir intervindo en resposta a cada unha delas, de maneira que podamos contrastar un pouco as súas perspectivas diferentes. As preguntas sitúanos nese contexto no que a modernidade, o progreso, o crecemento levaron ao abandono do espazo rural, das aldeas, das zonas do interior, espazos ricos en lembranzas e coñecementos que foron considerados inútiles e insuficientes para a vida moderna. En esa consideración da que nos falaba onte Joan Nogué, nos situamos nun espazo que é visto como un espazo sen retorno. A primeira das preguntas, que realmente son 3 preguntas, abre ese camiño un incipiente proceso de retorno rural, desto nos falou onte Joan, afastado das condicións de vida do pasado, asociado á busca de condicións de vida sostibles e compatibles coa durabilidade do ser humano sobre a terra, e nos preguntamos se esa conciencia, esa nova conciencia, ten presencia en Galicia. Tamén se somos capaces de recoñecer as potencialidades dos espazos rurais, dos seus valores, tamén do coñecemento social, das formas de organización e xestión tradicionais, nun desenvolvemento sostible, ou só alcanzamos a velos como espazos de sacrificio. En síntesis, cal é o papel que como sociedade queremos para o territorio rural e, en paralelo con eso, cal é o sentido do rural o que apelan as políticas públicas que se están aplicando arredor do despoboamento rural e o debalo demográfico, da sustentabilidade do rural e que obxectivos perseguen.
Esta sería a primeira ou as primeiras preguntas. Empezamos, si queredes, por Valeria. De acordo, pois, primeiro de todo, moitas grazas pola convida. Será un placer debater con persoas que saben tantísimo, que seguro que chegan cousas moi interesantes no debate. Eu vou presentar con fotos porque a miña forma de falar das cousas é visual ou intenta ser visual, co cal vou intentar referirme a unha serie de realidades moi rapidamente e a partir que foi moi interesante do que explicou onte Joan Nogué e das preguntas que nos formularon. Efectivamente, falar de renacemento, de retorno, é algo que se leva falando polo menos desde a década dos 70. Vai aparecendo, non? Retorno, hai moitas referencias neste sentido e seguramente o último momento que se falou máis foi xusto post-pandemia. A dinámica xeral de Galicia xa coñecedes, este é un dos tantos mapas que se fixeron, non? Neste caso de diminución demográfica, o cal está como a imaxe, o diagnóstico que parecía onte. Eu dedícome moito, sobre todo, que o que vou traer máis a colación, o sueste de Galicia, que coincide ca provincia de Ourense, porque de onde veño, e ao mesmo tempo porque o que traballei máis a nivel de investigación. O que temos na provincia de Ourense, a pesar de que pode aparecer, ademais dunha baixada demográfica xeral, o que temos é tamén unha urbanización. A inmensa maior parte da poboación nestes momentos vive ou na principal cidade a súa área urbana ou nas vilas cabeceira, que en verdade forman parte do sistema urbano, o que tradicionalmente se considera rural, non imos entrar agora nisto, pois está avellentado e temos pirámides demográficas tipo esta. Hai cambios, pois nun concello como a Veiga, se collemos a serie demográfica cuantitativamente, o que veremos é que xusto post-pandemia empezou a subir. De acordo? É un caso dos que monitorizo desde hai moitos anos. Por que se produciu este cambio, esta pulsión? Aquí é moito máis difícil de saber, seguramente mentiríamos, pero hai como unha rede de actores, que é moi interesante porque seguro que vai aparecer hoxe, que están incentivando cousas distintas. Iremos falando seguro disto, cun cóctel que é variable. Depende dos sitios e cuantitativamente ás veces casi nen se reflicte. De feito, se nos mirásemos aquí esta serie veríamos que é prácticamente inapreciable. Pero sí que hai un certo cambio de tendencia. De feito, se mirades o gráfico, ves un baixón brutal desde o máximo demográfico, depende do concello, nos 30, nos 40, nos 50, e unha estabilización que se produce neste caso desde 2018, 2019, 2020. Entón, aquí hai un cambio de tendencia, está por ver. En todo caso, o panorama xeral de Galicia, tamén sigo no sueste, como na montaña das Serras de Queixa San Mamede, son aldeas abandonadas, moitísimas, non? É dicir, pois Prada, pois Teixedo, non? Cun patrimonio cultural espectacular, caído, queimado, ou Edreira, non? Incluso Edreira, que é un lugar que ten un monte veciñal de Mancomún, que en moitas ocasións aparece como un dos ingredientes que, por certo, ardeu enteiro nos incendios de 2022, non? De feito, se miramos as curvas demográficas, vai aparecendo isto. Por ir aos extremos sur, non? Xa collendo, de feito, incluso parte do norte de Portugal, fixemos ano pasado un traballo que nos permitiu falar con todos os responsables políticos de todos estes concellos, non? Claro, a visión dos responsables políticos non é a visión desde abaixo, isto é moi interesante, seguro que vai aparecer. O que era moi interesante que os responsables políticos o que dicían, non? É que o seu futuro pasa por isto, sí, sistemáticamente, que é a estación de tren de alta velocidade da Gudiña Porta de Galicia. Porque dicían, grazas a isto, a maior parte destes concellos están a hora e media de Madrid, hora e 45. Claro, non estou aquí propugnando iso, pero si por retornar ao rural estamos entendendo isto, primeiro que non sería retornar ao rural. Estrictamente, isto sería converter Cualedro nun barrio de Madrid, non? Para entendernos, claro, que eso non é rural, eso en todo caso é algo que ten que ver ca dinámica urbana. E, por suposto, non vai pola liña. Dame vergoña falar disto, porque está aquí a profesora Pérez Fra, que traballou toda a vida sobre isto, pero, claro, os perímetros de desenvolvemento rural que se crearon institucionalmente, sucesivamente en Galicia, van por uns puntos, excepto un período que se acaba de mencionar, que foi noutra dirección, van por uns puntos que tampouco seguramente están dando na dirección que creo que estamos propugnando todos aquí. Por exemplo, vai nesto, falábamos antes de aldeas abandonadas, este é un exemplo perfecto. Unha aldea abandonada resucitouse enteira como forma
como forma, e agora é para o turismo. Este é o modelo que queremos, ou este outro caso, que tamén é unha aldea abandonada, neste caso directamente Refixos en Teira, non está Couso, por certo, renomeada co apelido da persoa que interviu aquí, Couso, non digo o apelido, pero o nome da aldea era Couso, e neste caso, que dentro do Xurés, pagouse toda a restauración da aldea enteira, e agora non se sabe que facer con ela. Basicamente, porque está aí. Entón, cando falamos de retorno, o servizo de quen, de que maneira, como pensalo, estamos falando en verdade de urbanización pola porta de atrás, en verdade. Falaremos depois disto, pero eu creo que aquí o interesante é ir, isto seguro que xa aparecerá na mesa a continuación, a iniciativas que van por outro lado, e que van por outro lado en moitas ocasións a marxe de todos os sistemas institucionalizados de políticas públicas as que aludía a moderadora, non? Preguntaba, que políticas? Pois, desde logo, as que se fixeron agora por norma, non. Van seguramente por outras canles no sentido do desenvolvemento que se podría chamar, por exemplo, espontáneo, non? É dicir, que vai por outros lados e que non ten que ver cos modelos institucionalizados en moitas ocasións. Ben, deixo aquí. 7 minutos. Moi ben, perfecto. Pois agora imos a escoitar a Jaime. Pois nada, eu tamén quero agradecer a invitación a esta mesa pois tan interesante e tan diversa. Non, eu cando vin pois estas preguntas e o primeiro que me suxeriu foi pois o retorno, si realmente en Galicia algunha vez abandonamos o rural, non? Porque, bueno, todos sabemos que Galicia é unha sociedade eminentemente rural, cunha herdanza moi próxima no tempo, no que, pois, todos temos vivenzas familiares, un vínculo moi forte, non? Coas explotacións no rural, coa vida no rural, e hai esas cuestións que levamos pois probablemente no noso ADN, non? Que nos liga tanto o medio rural e tamén o medio natural, non? Neste sentido, pois, o caso de Galicia é moi singular, ou eso é o que penso eu, despois de traballar moito tempo, aínda que eu son de formación botánico e traballei sempre coas plantas, de alguna forma nos meus traballos e nos meus proxectos sempre me levaron a traballar coa xente do rural, non? Porque o noso medio natural está tamén moi ligado e integrado ao uso humano que se fai del, non? E eu penso que a singularidade de Galicia é un conflito permanente que temos co medio natural, no que, bueno, por un lado hai un sentimento de pertenza a ese territorio moi forte, de herdanza, pero por outro lado, pois hai unha necesidade de combatilo, de enfrentarse a él, non? E cando traballas coa xente no rural, moitas veces te enfrentas a visións que parecen un pouco contrapostas, non? Por un lado, din que les valoran o medio como eles o coñecen, pero por outro lado, pois temen, por exemplo, o fenómeno da matorralización, o que eles chaman, pois en ocasións, o monte que non está limpo, non? Cando preguntas un pouco máis a que se refiren con eso, pois non está tan claro, non? Cal é o concepto, pero penso que é algo atávico, non? Que nos enfrenta un pouco o salvaxe e que de alguna forma temos esa necesidade de control, non? Que queremos manifestar no día a día, non? E son as propias xentes do rural os que moitas veces pois ven a problemática do abandono e un pouco vai por aí, non? Ese problema, esa dualidade entre o salvaxe e o uso que facemos do territorio.
Eu coñezo un caso que no que temos traballado nos nosos proxectos, que son os cabalos salvaxes de Galicia, unha poboación de cabalo que vive nas montañas de Galicia, que é un caso absolutamente singular, que non existe noutros territorios do mundo. Hai cabalos ceibes en outros lugares do mundo, pero principalmente son poboacións que se liberaron en algún momento, non? O que se chaman os feral, os cabalos domésticos que se teñen naturalizado noutras áreas, non? Aquí non. Aquí, pois, temos unha poboación de cabalo da que non coñecemos a orixe, pero si coñecemos ou temos evidencias da presenza dos cabalos nos montes de Galicia dende hai miles de anos, non? Non temos evidencia de que eso deixara de existir en algún momento. E cal é a relación que temos con eses cabalos? Pois as persoas que son os donos, que son os besteiros, pois teñen unha relación realmente singular, non, co tema dos cabalos. Porque realmente económicamente é un produto que apenas lles reporta beneficios. E, sin embargo, o manteñen por xeracións, non? Hai un componente de festa, pero hai un componente aínda máis profundo, non? De vínculo con estes animais, como pois eles mesmos síntense responsables destes, de manter este uso, non? E este sistema, non? Como decía, eu son botánico, traballo con plantas, con comunidades, as nosas queirogueiras, esas matogueiras que vemos nos nosos montes, teñen un sentido ecolóxico, cos recursos naturais, coa nosa xeoloxía, coa nosa bioclimatoloxía, pero despois tamén con elementos ecosistémicos tan singulares como a presenza dun gran herbívoro que é un controlador da biomasa vegetal, non? Entón, aí hai unha interacción, xa digo, eu das plantas pasei a interesarme polos cabalos, pero de aí o seguinte paso foi as persoas que manteñen esos cabalos, non? E é realmente, pois, para min un exemplo, non, desta complexidade que temos da nosa vida e da nosa relación co medio rural, non? Eu penso que no caso de Galicia o retorno rural require unha visión integradora do pasado. Penso que, a diferencia de outros lugares en Europa nos que se teñen promovido este tipo de dinámicas de retorno, aquí temos a sorte de que nunca marchamos. Eu penso, non sei se é moi apropiado dicilo así, non? Pero esa visión que teño eu despois de traballar con estas persoas, non? E iso debería ser unha ferramenta que facilitara un uso do territorio e unha volta ao rural integradora, basada na diversificación dos recursos e que tivera en conta tamén as cuestións do pasado, non, para facer unha mellor proxección cara ao futuro. Moitas gracias, Jaime. Vou facer unha relación un pouco co que comentaba agora Jaime, desta especie de posición particular na que estamos en Galicia, que tamén, curiosamente, onte veía Joan Nogué, frente ao que desde aquí moitas veces se di que Galicia ten un montón de núcleos de poboación e iso é un problema, el onte nos decía que iso nos coloca nunha situación moito máis favorable que outros territorios, e o que Jaime comentabas agora, probablemente tamén se relaciona con eso. Ben, Mar. Boas tardes. Moitísimas gracias, Teresa, por convidarme a participar desta mesa, que eu creo que vai a ser superinteresante. E, mirade, eu cando me puxen a xuntar así unhas notas para que vos conto, ver as preguntas que me pareceron super pertinentes, decidín que iba a deixar a miña faceta de economista na casa
e vos teño aquí 5 carillas escritas sin un solo número. Acabo de romper un récord, ou sea, unha cousa... Despois, se alguén nas intervencións quere que ilustre algo con números, estou disposta. Pero, bueno, isto me vai costar, E decidín que iba a ser provocadora. E a verdade é que, despois de escoitarvos a vos, me dou de conta de que acertei de pleno, porque me veñen de fábula as vosas intervencións. Me explico. Eu, como decía Teresa, esos son 3 preguntas a que nos plantexaran. Unha, esa reflexión sobre o retorno rural como un futuro, se o conxunto da sociedade recoñece as potencialidades dos espacios rurais e o sentido que teñen as políticas públicas. Vou intentar non enrollarme moito e contestar ou dar a miña opinión sobre as 3. Sobre a primeira, e vou a ser moi provocadora, teño que decir que me produce moito desconforto esta expresión. E, efectivamente, Valeria ten toda a razón. Isto é bellísimo, isto do retorno rural. Eu levo, peino canas, desde fai moitos anos, e levo toda a vida. Empecé a traballar en temas de desenvolvemento rural no ano 93 e levo con esta matraca detrás todo o tempo. E eu creo que é un error plantexalo así. E xa sei que moita xente non o utiliza no sentido que vou a decir aquí, pero que é unha cuestión semántica, pero é importante por como centra a nosa mirada. Explícome. Se nos falamos do futuro dos espacios rurais, na miña opinión, en lugar de centralo sobre unha poboación potencial que parece ser que quere vir aquí a habitalo, tu estes exemplos estupendos disto, eu creo que no que nos temos que centrar e para os que temos que pensar ese futuro, con eles, por certo, con eles, é sobre os que non marcharon, como decías ti, Jaime, porque hai moita xente que non marchou. E eles son os que teñen que ter un papel central dentro deste diseño do futuro que é presente en moitos casos destos espacios. Porque eu, claro, eu non podo evitar discordar completamente, porque, paradevos un pouquiño, cando falamos deso, de retorno rural, de xente que ten que vir para salvar estos espacios, o que estamos evolvendo a un mantra que está aí colocado desde fai uns anos, que é o rural baleirado ou baleiro, que me dá igual, e que no noso caso non é certo, ou polo menos non é certo para todos os rurais. E iso é unha cousa que me gustaría destacar. Eu non digo que o rural non teña que ser un espacio de acollida. Claro que é un espacio de acollida. Aquí onde me vedes, eu son un exemplo de muller rural, de nova poboadora, que nun momento dado da miña vida decidín que quería ir a vivir a ese rural de baixa densidade de poboación. Foi unha escolla particular, pero non fun a vivir, a pesar de ser un concello con unha densidade de poboación baixa, a un espacio vaciado. Eu estou residindo en un espacio que estaba habitado, que tiña unha actividade que a ten moito antes de que chegara eu. Ben, e sobre isto empeza a haber moito escrito, porque ademais, fixadevos, cando falamos deses novos poboadores, que é un tema moi interesante, tendemos a homoxenizalos. Como homoxenizamos todo? E digo eu, vos creedes que eu e a miña parella, que somos ambos profesores universitarios, que restauramos unha casa, temos moito que ver co noso veciño arxelino que traballa en unha granxa intensiva de avícola? Eu creo que non. Temos moito que ver coas familias rumanas que se están instalando en este concello e, por certo, organizándose maravillosamente en cuadrillas que se dedican a facer traballos forestais. Eu creo que non. É dicir, que hasta esos novos poboadores son tremendamente diversos e nin siquiera son coincidentes en canto a intereses e obxectivos vitais. Entón, eu creo que isto é un elemento que é moi importante ter claro. O éxodo rural é un fenómeno que barreu toda Europa e a nós tamén. Nos tuvemos un período moi intenso de baleirado, sabedelo todo, nos anos 60, que coincidiu con esta época do desarrollismo, e despois tuvemos un período de desaparición ou de abandono, de saída de poboación do territorio, que coincide con un período de axuste agrario, que é tardío, que é unha característica que definen o axuste agrario aconteceu en toda Europa. No noso caso empezamos con certo retraso con respecto a outros espacios europeos. E eu creo que isto igual é unha ventaxa, porque eso unido a unhas densidades de poboación que, bueno, eso Valeria poderá dar opinións moito máis
máis fundadas que a miña, que son superiores a maior parte das áreas que históricamente eran superiores a boa parte das áreas europeas, nos coloca en unha situación de que non temos, ou polo menos non todos os rurais, son rurais abandonados desde un punto de vista demográfico. Polo tanto, eu quería insistir nesa idea de que o rural non é... A mí non me gusta falar do rural, sempre procuro utilizar a palabra rurais, da mesma xeito que non me gusta falar de muller rural, e sempre falo de mulleres rurais. Ainda esta semana pasada en aulas discutía cos meus alumnos sobre a imaxe de muller rural e lles preguntaba, que a maior parte deles son de extracción rural, como creedes que a xente das cidades percibe unha muller rural? E houve un que o niquelou: mandilón, sacho e pañoleta. Sí ou non? Se eu vos pedir a que imaxen se vos ven, sí ou non? Bueno, pois iso é unha realidade que non responde para nada. Eu me imagino que tú te defines como muller rural e eu me defino como unha muller rural e de cando en cando collo o sacho, pero non forma parte dos meus aderezos diarios da miña vida. Vale, entón, os rurales son diversos, non ten nada que ver o rural onde eu vivo, co rural da periferia de aquí de Santiago, co rural que nos mostraba Valeria. É tremendamente diverso e, polo tanto, é un valor, porque son diferentes os recursos, son diferentes as potencialidades e son diferentes as necesidades tamén. Sobre a segunda pregunta, que a sociedade reconoce as potencialidades, eu diría un non rotundo, pero é que non solamente non reconoce as potencialidades que ten as zonas rurais, é que o conxunto da sociedade non recoñece, non é capaz de recoñecer as realidades, os valores, os recursos que xa o rural está aportando ao conxunto da sociedade. Eu, non hai moito tempo, estuve dando unha charla aquí que me convidaron o Colexio de Arquitectos aquí en Santiago. E fixen un exercicio, me deron bastante tempo, que fago moitas veces, cando dou así talleres, que os armei de posits e un bolígrafo e lles dixen escribir en este posit o rasgo característico que tú crees que define as zonas rurais. E despois os colocamos en unha pizarra. O 90% dos rasgos que apareceron ali definían o rural con elementos negativos. E iso pasou en ese foro e me pasa sistemáticamente en todas partes. Entón salen cousas como despoboamento, embellecemento, fenda das infraestructuras, desarticulación social, ausencia de diversificación rural, de diversificación económica, que pode ser certo, e unha cousa que sale sempre, e a min é que me fascina, porque me dá unha mostra desa desconexión que hai entre o mundo urbano e o rural, que é actividade agraria como motor do territorio, e ademais actividade agraria carente de modernización. É que é impresionante como estando tan cerca estamos tan longe. Entón, eu creo que necesitamos romper con estes tópicos. Ni o rural deixou de ser un contendor de actividade agraria hai, non sei, como mínimo 50 anos. Que non quita que non sexa unha actividade moi relevante para a estrutura económica de moitas zonas, pero non en ningún concello de Galicia, nin a principal actividade en termos de emprego, nin de xeración de renta. Ben, e iso no que se refire a... Falábamos desa potencialidade, das zonas rurais. Eu creo que moitas veces poden ser conscientes os habitantes dos espacios rurales do valor que xenera o rural como xenerador de alimentos, de materias primas, en menor medida dun espacio xerador de servicios ou de bens de carácter industrial, e do que desde logo non somos conscientes como sociedade para nada e da grande cantidade de servicios, algúns deles os comentaba Jaime, que proporciona ao rural, ao conxunto da sociedade, indispensables para o sostemento da vida e que entran dentro do ámbito dos bens naturais e dos bens culturais, que, por certo, son servicios que os habitantes das zonas rurais ofrecen de maneira gratuita. Explícome. E igual vai sendo hora de que empecemos a pensar como sociedade a forma na que estes servicios poden ser remunerados. Solucionaría bastantes cousas nestes espacios. E, por último, e espero non terme enrollado moito, o tema das políticas. Bueno, ese é, digamos que o meu ámbito de especialización.
E entón eu as políticas que afectan as zonas rurales as definiría a partir de 3 elementos. Por un lado, van os obxectivos declarados das políticas e, por outro, os recursos que estamos dispostos a dedicar a elas. Eu que lle chamo a política do bla bla bla. É dicir, ruralízate, legislatura do rural, vale, e canto estamos dispostos como sociedade, todos e todas, a conseguir esos obxectivos. Porque hai dous elementos que son básicos para dar vitalidade ás zonas rurais. Un, que sexan espacios capaces, non hai que inventar nada, é sabido, que sexan espacios que ofrezcan emprego e renta, condición sine qua non, e iso non chega. Temos que facelos espacios atractivos no sentido de que ofrezcan calidade de vida adaptada á realidade do século XXI. Vale? E iso, é certo que hai algúns rurales que non, algúns espacios rurais que están moi lonxe de aproximarse. Outros, igual, non tanto. Pero para iso temos que ter vontade política e tamén social de dedicar recursos a este obxectivo. E despois, por outro lado, as políticas que se aplican é o que eu denomino, bueno, gustame utilizar un término que publicamos Edelmiro López e máis eu en un artigo que fixéramos en un traballeño que fixemos fai uns anos, definíamos este tipo de políticas como políticas defensivas. E que quere dicir isto de políticas defensivas? Bueno, pois son políticas que se poñen en marcha sin facer unha análise, unha diagnose seria da realidade destes espacios. Entón, iso que leva estas políticas? A confundir síntomas con causas. E boa parte de todo este revival de política natalista que estamos vivindo responde a isto. Por que focalizamos en cuestións do envellecemento, do crecemento vegetativo negativo, do escaso número de fillos e fillas? Por que? Acaso hai alguén dos que estades aquí que consideredes que ter a esperanza de vida ou das esperanzas máis altas de vida de toda Europa é un problema social? Porque eu creo que non é un problema. Acaso o feito de que as mulleres poidamos decidir o número de fillos e fillas que temos é un problema? Ou é un logro social? Entón, a onde vamos con este tipo de políticas do século XIX? Eu creo que a ningunha parte. Porque en lugar de focalizar aí, e volvemos de novo a deixar de utilizar términos que desenfocan o problema, porque en lugar de pensar en esos nenos e nenas que non están, non pensamos nos rapaces e rapazas que teñen máis de 18 anos e que sistemáticamente se están marchando. Porque non hai moito tempo se leu unha tese no meu grupo de investigación de Rocío Toxo que demostraba claramente como nas 3 categorías de rural establecidas por unha clasificación de Eurostat continuaban, a pesar do escaso número de poboación nova que hai, continuaban expulsando poboación. Da igual o número de fillos e fillas que teñamos as mulleres que residamos en ese espacio. Se non conseguimos dotalos das condicións necesarias para que sexan atractivos para esa poboación cando cumplan os 18 anos. E por último, e xa o deixo aí, a cuestión da gobernanza. Eu levo moitísimos anos traballando con xente do rural, aplicando metodoloxías participativas. E unha reivindicación que se recolle sempre é a cuestión da gobernanza. Estas políticas, as políticas que se explican nas zonas rurais, aplican, digan o que digan, un enfoque de arriba a baixo. E a xente está un pouco farta, quere participar. Hai un discurso que se o rural proofing e todas estas historias, pero que se queda únicamente a nivel de discurso. E a xente quere ser partícipe de verdad das políticas que lles afectan. E non me estou a referir únicamente ás políticas pensadas para o desenvolvemento das zonas rurais. Hai políticas sectoriais e políticas xerais que están afectando e impactando dunha maneira moi seria estes espacios. Tamén no diseño desas políticas, os habitantes dos espacios rurais necesitan ter presencia. E perdón se non quero. Moi ben. Moitas cousas. Sí. Patricia? Vamos alá, entón. Ser a última da ronda implica que xa está a cabeza non como chea de ideas e que hai algunhas cousas que, nas que o mellor me quería parar, que creo que non é tan pertinente que me pare tanto porque xa saliron e además saliron formuladas de forma moi rica e moi concreta e moi ben argumentada. Entón,
Eu efectivamente levo vivindo no rural fai pouco tempo porque me costou poder volver a él. Eu supeditei volver ao rural ao meu traballo, a poder ter un traballo e unha vez que tuvera, ver se ese traballo me permitía volver vivir, non? Entón, non levo moito tempo vivindo no rural de novo, pero, bueno, xa levo uns cantos anos, 4 ou 5, e non vivo nun rural alleo a onde medrei. Vivo no sitio onde medrei. Dentro de todas esas casuísticas que falamos de quen habita o rural, este é un perfil como outro calquera, non diría que é o máis numeroso, nin de broma actualmente, pero, bueno, é un perfil, non? Persoas que marchamos e regresamos exactamente ao mismo sitio, non? Onde nacimos. Eu creo que esta é a presentación tamén importante sobre que podo aportar dentro da mesa. Sin embargo, vou tratar tamén de meter algúns elementos nas intervencións vinculadas co ámbito docente, que é o que me dedico, e vinculadas ao ámbito artístico, que é tamén o que me dedico. Económicamente non vivo deso, pero dedico quizá incluso máis tempo do meu día a día ao ámbito creativo e artístico que o docente. Entón, a primeira pregunta, unha das primeiras preguntas que nos poña sobre a mesa Teresa, é se esa nova idea do rural ten presencia en Galicia. Vamos mirar o mundo da arte, vale? Se dedicades un minuto solo a pensar no mundo da arte, o mellor, vos ben sabedes que, sobre todo desde que existen redes sociales, todos vivimos nun microcosmos moi cerrado. O mellor, eu estou convencida de que todos imos ver as cousas así e non as vemos. Pero se pensades un pouco nos discursos artísticos que existen en Galicia nos últimos anos, veredes que moitísimos están atravesados directamente polo rural. Imaxes do rural, discursos do rural, empoderamento do rural. Temos dúas obras de Chévere, as do Peixe, Nevermore, que falan sobre, de alguna maneira, problemáticas vinculadas co rural. Temos a música tradicional a través de Fillas de Casandra, Mondra Ortiga, Tanxugueiras, atravesada pola música tradicional galega. E, efectivamente, eu teño a sorte de vivir nunha zona que creo que pode abandeirar isto, xunto con outras, pero pode abandeiralo. Hai moitísimos eventos, realidades, asociacionismos, na miña zona, que é a Ulloa, que non lle teñen nada que envidiar e chegan a ser altofalantes realmente en moitísimos espacios de discursos, debates, creacións que están influídas, obviamente, polo rural e polo noso territorio. Entón, a arte, eu sei que é un tipo de vehículo comunicativo que, ao mellor, non é a que máis nos rodea constantemente, pero está, a veces non somos moi conscientes, pero vai impregnando todo. E eu creo que, polo menos, nesta vehiculación, o rural, podemos decirlo desta maneira, é popular ou está de moda, ou de alguna maneira parece que de repente dir, pero estos que estaban, estos teñen algo que dicir, non, aí pasa algo, ou están cambiando cousas no rural. Nese sentido, sí que creo que estamos tendo unha lixeira conciencia como poboación de que estamos nun momento clave para tomar decisións e para repensar exactamente que está pasando nesos rurais, como decía María. Que pasa? Que, aínda que podemos decir que a xente está mirando o rural, e aínda que poidamos asumir que hai altofalantes que permiten que o rural, a reflexión sobre o rural, como este no que estamos hoxe, tomen a palabra, a maneira que está habendo, creo eu, isto non é unha creencia, froito da miña experiencia, así que me gustaría escoitar as vosas opinións sobre isto, porque hoxe traigo máis preguntas casi que respostas, é que, efectivamente, todos esos discursos que falan sobre o rural e todas esas novas miradas que hai sobre o rural é sobre un rural creado ou que coñecemos a partir desos altofalantes, que están condicionados por quen toma a palabra. E normalmente as persoas que están tomando a palabra para falar do rural e canalizar discursos sobre o rural pertenecen a un perfil moi similar, que pode ser, por exemplo, o meu. O meu. É dicir, unha persoa que ten unhas inquietudes X, viviu outras experiencias X, ten unha estabilidade, unha seguridade X, pese a vivir no rural, etc, etc, etc. Non sei se me está desentendendo. Entón, claro, a maneira que vou canalizar eu de como é vivir no rural, non o vou facer, pareceríame lamentable, pero se o fixera,
podería caer, non caería porque odio esa visión, pero podería caer casi nunha visión idílica do rural. Podería caer nunha visión idílica do rural. Se eu atendo ás miñas condicións de vida e a por que eu vivo no rural. E o que me aporta. Pero iso non é a realidade, polo menos completa. Vale? De que significa esa volta ao rural? Ou ese vivir no rural ainda que non voltaras? Non o é. E non o é. E eu aquí vou traer unha idea, creo que moi sencilla, filosófica, porque, a ver se logro expresala ben e xa termino con este turno, porque vivimos nunha sociedade do consumo e non da produción. E o rural probablemente sea un dos lugares nos que a maneira de vivir dos produtores é a básica cando habitas o territorio. Unha persoa do rural non consume, produce. Logo consume, obviamente, porque todos necesitamos consumir, pero é productor. Eu cando vivo, na aldea que vivo agora cos meus veciños, os temas de conversación máis habituais entre nós non están relacionados con consumir. Que fixeches este fin de semana, onde foches, que libro liches, que non... Non, están relacionados con producir. Como vai a horta, que tal, e como deches arreglado este problema, e a ver, é como tal, e que raro isto que fai, é como tal. As conversacións van aí. Entón, non é fácil que unha sociedade vinculada ao consumismo extremo, máis alá do paripé, habite realmente en masa, non, pero de alguna maneira, de forma bastante contundente, decida habitar un rural que ten unhas lógicas totalmente distintas, sin ser, a non ser, que obvies o que habitas, que é o que está pasando en moitos casos, vale? Xente que habita no rural, pero obvia, eu non digo que haya que facer un análisis e un estudio para habitalo con conciencia, pero hai algunhas maneiras de habitar o rural que obvian totalmente que pasa aí. E así é imposible establecer rede no rural con esos habitantes que decimos que uns seguiron ali toda a vida, outros son novos, pero novos, novísimos que nunca viviron no rural, outros viviron no rural, pero están nun rural distinto, outros como a min vivimos no mismo. É imposible establecer unha rede aí cando eu vou ao rural porque o que podo consumir no rural me interesa. Non te fastidia. Claro. A que non lle interesa? Hai moitas cousas moi interesantes para consumir no rural que non as temos noutro lugar. Pero é a óptica do consumo. E a óptica do rural é a óptica da produción. E eu creo que isto é un debate, bueno, que habería que falar e que pode ser unha maneira de canalizar, polo menos a min sírveme, un entendemento e unha xeración real de rede de tecido humano dentro do territorio. E, obviamente, máis respetuoso, como imaginaredes, co territorio, moitísimo máis. Moi interesante, enlaza moi ben coa segunda das preguntas, non? Que é a que vos facía sobre a maneira na que habitamos o espazo, non? Porque decía na pregunta que se a maneira na que habitamos o espazo marca como unha sociedade construe o territorio, como construe a súa identidade, cales serían as alternativas á perda de relevancia dos espazos rurais na construción do territorio e da nosa identidade. E falaba na mesma pregunta deses habitantes entre isto que chaman neorrurais, non? Non é que os chame, pero así se fala de neorrurais e de neorruralidades, que é un palabra difícil de decir, e se fala deso dende olladas diferentes, dende a ollada que falaba Patricia, máis vivencial, dende a relación social e cultural deses habitantes co territorio, e tamén dende outra ollada máis científica relacionada coas novas formas de economía, cos cambios estruturais na cadea de distribución agroalimentaria, novos estilos de vida, novas formas de autoorganización e de cidadanía activa, de regeneración do territorio, soberanía, ben común, o sea, unha visión moderna alternativa que representarían ou que levarían consigo esos neorrurais. Ademais de que comentedes isto, tamén xurde unha pregunta que tamén sae moito nos últimos tempos, é se as movilizacións sociais que estamos percibindo sobre isto que chamamos, e onte falou Joan Nogué deste extractivismo, se esas movilizacións veñen desa nova conciencia do rural, desa nova maneira de entender e de relacionarse a sociedade con eses espazos, e se poden esas movilizacións xerar e impulsar alternativas de desenvolvemento que sexan máis respetuosas cos contornos territoriais e as súas relacións socionaturais. O sea que seguimos nunha conversa afiada que volve a Valeria. Grazas, a verdade é que
mesa redonda ten isto, que van saindo moitísimas cousas moi interesantes. De feito, Mar Pérez Fla abriu e aporta de outras políticas moi pertinentes, dicir, están as políticas rurais institucionalizadas como tais, pero hai outras que afectan. En Galicia temos como unha experiencia brutal últimamente, porque neste período político no que estamos instalados desde 2009, por lo menos abrironse dúas patas que están afectando profundamente o rural, que son dúas vías, que o programa real sobre o rural creo que está vinculando e traballando por aí. Efectivamente, a política natalicia, non chamado impulso demográfico, que ao final se acaba prácticamente concretando nos corpos das mulleres, non? E que o problema está aí, non? E no índice sintético de fecundidade. E depois todo o que implícitamente Patricia xa foi aí sinalando, e tamén incluso Jaime, supoño, que é o que terá que ver cos extractivismos, non? Que en Galicia máis levamos, creo, se non me equivoco, 4 leis que basicamente o que fan é dificultar o acceso ao coñecemento sobre os proxectos reais que está tendo o goberno sobre o territorio. Xa, en fin, non compre que poña moitos exemplos que todos ustedes na cabeza, que son os que están en verdade xogando, digamos que en contra do que sucede, ou de como pensamos, creo que os que estamos na mesa, que debería vincularse. Falábase de neoruralidades, en plural, que tamén, se as ruralidades son plurais, as neoruralidades ainda son moito máis. Nestas experiencias que levo moito tempo intentando conectarme con elas e estudalas, porque non participo directamente como persoa, creo que Patricia sí que debe ser protagonista, así que hai perfis variadísimos. Efectivamente, temos algúns poucos persoas que viviron toda a vida ali, pero isto de toda a vida con guión sempre é moi difícil saber que significa, pero toda a vida, con moitos matices. Galegos que efectivamente, esta idea que explicaba Jaime, non? Eses galegos que din que nunca perdiron a identificación co rural e que volven de alguma maneira porque son galegos e que mesmo tal vez teñan algún tipo de vínculo, non necesariamente directo, pero con ese rural ou con un rural próximo. Segundas xeracións noutras cidades, normalmente cidades españolas, Madrid, País Vasco, Cataluña, e parentela, porque ás veces veñen parentela, é dicir, os maridos ou as mulleres ou as parellas que veñen asociadas e que non tiñan vínculo con iso, e despois todo o mundo brutal, saíron dúas nacionalidades, Rumanía e Alxeria, que no sur da Galiza, así no extremo sur, non están. Moi interesante porque efectivamente no sur da Galiza temos Venezuela, pero Venezuela ademais brutal, é dicir, o Concello de Celanova nestes momentos ten unha quinta parte da poboación empadroada que naceu en Venezuela, que non está nada mal, é dicir, de todo o mundo, non? E depois temos Venezuela, temos Perú, temos Brasil, son os perfis básicos que eu coñezo e que participan de formas moi distintas en función tamén das súas mochilas na construción desas neoruralidades. Non digo que as mochilas sexan negativas, as mochilas existen e están ali. Entón, claro, cando hai experiencias como a de Lodoselo ou a que están en Vilar de Baos, non? Que son moi interesantes, nas que se producen a marxe dos sistemas institucionalizados de desenvolvemento rural, experiencias que creo que son de desenvolvemento espontáneo. Cando sucede isto, aí participan persoas con perfis moi diversos e teñen unha componente creativa, tamén unha componente económica. Claro, non vou entrar en como definimos economía, que estando nunha mesa redonda con un economista moi difícil, pero realmente hai tamén participación diso, seguramente o que chamaríamos alternativa ou distinta a como vemos en perspectiva. E esta xente é a que se mete nas guerras de muiños. Esta xente é a que depois está no territorio intentando que non se instalen. Son pesados, porque na Serra do Eixe, se non me engano, é a 4ª vez que cae un proxecto neste entorno. 4. É dicir, aí están. Va cambiando a empresa, creo que a Xunta non vai cambiando, porque creo que sempre é o mesmo expediente que está dando voltas, e vai aparecendo e reaparecendo. Pero só se aguanta porque hai xente que está aí aguantando. E non necesariamente son de toda a vida, senón que son xente que fai seu ese proxecto e que, por certo, vive disto xa. Pode ser a través do gando ou pode ser a través do turismo, de moitos mecanismos. Co cal, é moi interesante porque isto crea novos mundos. Ese rural idílico que se facía referencia, non? Que esta foto que me gusta moito, pues eso, aldeas pequenas rodeadas de soutos, en verdade este rural, porque esta aldea está aquí. Non sei se me explico. Esa aldea está rodeada dunhas inmensas industrias de lousa, non? Isto o Concello de Carballeda de Valdeorras. Entón, claro, se facemos a foto con este zoom, miramos isto, pois é unha realidade, pero a realidade
con outra escala é outra, e polo tanto temos outra visión. E isto implicou de todo. Por exemplo, implicou a perda dos camiños tradicionais na montaña, que son os camiños do montañismo neste caso, porque é o ascenso aos picos. Isto é a lousa que ten a súa expansión desde os anos 70 sobre todo, non, tamén é actualmente todos eses minerais raros. Isto é o caso de Penouta, non? Que é un caso moi interesante porque nos mete no novo ciclo de extractivismo. Eu creo que Joan onte foi moi valente utilizando un marco que creo que sobre todo ven de América Latina e que xa está utilizando aquí, que conecta con outros marcos que existían aquí, porque o debate sobre se Galicia é unha colonia interior existe desde hai moito tempo, pero está conectando. Penouta, por certo, nestes momentos está paralizada, pero claro, para intentar paralizar estes proxectos estratégicos ou os nomes que teñan, porque vai variando a legislación, sempre haberá complicidade de TSXG, non sei se sempre vai ser así, pero é interesante porque ás veces por cuestións formais decaen proxectos así, pero o fondo é o que está en dúbida. Vou ir en relación con cosa que dixo Jaime moi interesante. Efectivamente, Galicia non se caracteriza precisamente pola protección do seu territorio. De feito, exceptuando Melilla, que non é comunidade autónoma estrictamente, unha cidade autónoma, somos a comunidade autónoma con menor superficie protegida, en porcentaxe. Pero que dá casualidade que, inda por riba, cando se protexe, créanse estrategias ou anticorpos ca xente, como sucede, por exemplo, na Serra de Queixa, de que a xente está efectivamente moi en contra. E dicindo por riba, xeramos unhas lóxicas de protección que ao final conectan moito con determinados tipos de extractivismo. Isto está moi teorizado, que é extractivismo verde, é dicir, o discurso verde que ven de fora resulta que acaba facendo que a xente se sinta expoliada nos seus propios recursos e participa desta lógica de decisión desde fora sobre o que se fai, porque unha protección per se, creo que todos nun plano ideal neutro, un mundo pouco yo, agora que estou posto niso, é mundo, é un espazo no que todo é neutro, e nese mundo pouco yo, claro, é positiva, pensamos, pero claro, a percepción no territorio, as ruralidades, non sempre a ven como positiva. Iso sí, aí está a Xunta para facer folletos turísticos sobre que Galicia é natural. Isto está dito literalmente por Galicia. Galicia natural, a min é que se le ia por nerviosa, a mí me nervioso Galicia natural, non? E que bonitos que son os bosques de Galicia. Hai que fastidiarse, hai que fastidiarse, é interesante, bosques de Galicia, quero dicir, sí, eso é o que promocionamos externamente, non? Moi curioso. E claro, creamos as condicións para que unha multimillonaria diga, no Nadal de 2018, que o máis chachi que podes comprarlle a outro multimillonario é unha aldea enteira, porque está en venda e está tirada de prezo. Pero isto non é de 2018, isto é tamén 2021, que unha aldea enteira con vistas ao mar custa X. E por iso digo que extractivismos tamén hai de moitos tipos. E o que é interesante é que as fórmulas que se están utilizando para loitar contra iles en moitas ocasións, porque son desde unha lógica de fora, nas relacións que na teorización de Milton Santos, utilizando precisamente teorización creada en Latinoamérica, son as relacións que non son horizontais, que non son urbano-rural, por exemplo, de proximidade, senón que son verticais, visto desde fora. Estas teorizacións ou estas formas de ver tamén son moi plurais, porque pensamos en eólico, en minas, fixen relación a iso, pero tamén eu quero introducir o verde, porque o verde entendido, como estamos entendendo en moitas ocasións, é visto como un expolio. De feito, non somos os primeiros en dicir isto. Existe toda a autorización sobre os refugiados da conservación, e en Galicia hai expulsados por iso. En Galicia hai expulsados por iso. E depois tamén temos sobre como debemos facer a nova conservación, que se chama a revolución conservacionista, que vai moito máis na liña, efectivamente, que estaba explicando Jaime, pero todo isto é un marco tremendamente suxerente, plural. E aquí estamos, o rural é plural, o neorrural, os rurais son plurais, os neorrurais son plurais, as neorruralidades, e tamén son plurais os extractivismos. E ante estes frontes temos que pensar e temos que intentar chegar aí con respostas múltiples. E o turismo tamén participa de todo isto, en positivo e en negativo, se me permitides ese binomio un pouco maniqueo. Grazas. Moi ben. Pois... Acaban de deixar cho así. Sí, a verdade é que é moi interesante todo o que está saindo. Eu continuo pensando no tema dos conflictos, non? É un pouco fío do que está dicindo Valeriac,
do que falamos sobre as problemáticas das políticas públicas, non? E, por voltar un pouco a miña experiencia, é certo que temos unha superficie de rede natura que é das menores ou se non é a menor da Península Ibérica. Hai un requerimento por parte da Unión Europea de ampliar esa rede natura que nunca se chegou a materializar, pero tamén é certo que parte da problemática é interna, ven da percepción que teñen os gandeiros, a xente do rural en xeral, do que significa a protección do territorio, non? E aí hai un problema tamén que eu penso que é a falta de interlocución que leva a frustracións moi profundas na xente do rural. Eu, polo que coñezo, polo que nos traballamos nun proxecto na Serra do Sistral, unha serra do norte de Lugo, unha serra de montaña, as explotacións principais son gandeiras e, dende o punto de vista ambiental, pois ten uns valores moi singulares en canto aos seus hábitats, en canto a presenza das turbeiras de cobertor e algúns elementos realmente que merecen a conservación. Pero a cuestión cal é? Que o que perciben os gandeiros destas áreas é que teñen que enfrentarse a dous enemigos, cada un por un lado. Por un lado, o sistema de producción que promove medio rural e, por outro lado, a un sistema de freo o desenvolvemento por parte de medio ambiente. Falo dunha cuestión de percepción, pero é certo que aí falta comunicación e faltan canles para que estas persoas que son as que viven o territorio e que, ao final, cando entras a estudar as características destes espazos, entendes que é gracias a eles e un pouco entroncando co que falabas sobre eses beneficios sociais. Efectivamente, hai programas europeos que promoven os pagos por servizos ecosistémicos, non? Digamos que esos beneficios para a sociedade que aportan os hábitats naturais e que, no caso da Galiza, pois son principalmente hábitats ou elementos que teñen algún tipo de dependencia do uso humano, non? Hai un concepto ecolóxico que é a perturbación intermedia, o que di así un pouco en liñas xerais é que eses elementos que están sometidos a unha presión por un factor de estrés a un nivel baixo son os que presentan as mellores características en canto a heteroxeneidade e en canto a, se falamos de biodiversidade, é dicir, un valor de resposta que poderíamos calificar como ideal. Nos nosos hábitats ese elemento opón este uso tradicional dos sistemas Estou falando dun sistema de montaña que poderíamos falar para gran parte de Galicia e onde a problemática vai en función de dous vectores principais, que un é a demanda de intensificación na produción e vai en liña co extractivismo, que pode ser esa explotación forestal ou pode ser incluso esa transformacións das pradeiras en pradeiras artificiais que teñen problemáticas asociadas, e o segundo vector que é a despoboación, é dicir, o abandono. Na Serra do Sistral, principalmente, o territorio está definido polas comunidades de montes, como en gran parte de Galicia, que esa é outra das singularidades de Galicia, que podería significar unha ventaxa que temos respecto a outros territorios. E claro, para estas comunidades, a problemática é doble, Si, por un lado,
se produce o abandono, evidentemente hai remata a actividade, as persoas abandonan a súa actividade. Pero, por outro lado, a demanda de unha produción maior, o que lles demanda unha intensificación da súa actividade, é problemática polas políticas de conservación, mas tamén porque o propio sistema non pode absorber esa intensificación e manter os seus servizos ecosistémicos. Claro, dende unha visión productivista, no que únicamente valoramos a cantidade de produto que podemos extraer dun determinado territorio, as consecuencias son nefastas. Si nesa visión integramos outros beneficios indirectos, como os servizos ecosistémicos que estamos falando, a resposta é moito máis clara, non podemos facer unha transformación cara á intensificación porque perdemos algo que é esencial, e ti lo decías moi ben, esencial casi para a vida, e dentro deso, eu destacaría, claro, ese conflicto, porque son diversos conflictos, o que é todo moi complexo na montaña galega, pero o conflicto entre o forestal e a gandeiría, ou o forestal e a conservación, sobre todo, o uso forestal de especies de crecemento rápido, como é o caso do eucalipto, que ao final se convirte nun vector de despoboación do territorio, por esa presión que exercen para a eliminación de outros usos alternativos. E despois, tamén ese conflicto entre conservación e intensificación. Por voltar ao tema dos cabalos que comentaba antes, que nos atopamos nós? Pois que moitos dos besteiros que queren mellorar a súa produción optan por introducir cabalos de outras razas que lles vai dar animais de máis peso, van a sacar máis carne e dentro do mercado poden gañar máis cartos. O problema derivado é que ese novo cabalo que metes no monte non ten as características para sobrevivir no monte. As primeiras de cambio leva o lobo, non é capaz de alimentarse do tóxeo e de facer ese traballo de control da vegetación, como que todo o sistema se cae, porque o sistema, ao final, parece fácil, pero é complexo. Entonces, un pouco como idea, hai que traballar os conflictos, e de alguna forma buscar as políticas máis armoniosas que teñan en conta todas as características do territorio. Moi ben. Mar, Non sei moi ben por onde empezar a cuestión é que serían tantas cousas que comentar que, a ver se son capaz de ordenar algo isto. Falamos de actividades no rural e eu o que tiña pensado decirvos aquí é que se eu tuvera ahora que enumerar actividades exitosas, innovadoras, moitas delas de carácter cunha forte componente artística, que se desenvolven no rural, podería empezar ahora e igual vos deixaba marchar para cenar. Porque vos podo asegurar que temos un rural que está cheo de iniciativas interesantes que seguramente vos quedaríades abraiados aqueles que non conocedes un pouco estes espacios. Ti comentaches dúas que son maravillosas que eu recomendo a todo o mundo visitar, que é o do Selo e Portas Abertas. Habería unha terceira que ten as mesmas características que estas, que é o CDR Ancares, que ademais acaban ahora mismo de facerse cun edificio para un centro de día. E todo eso a partir de xestión comunitaria, respetuosa coa comunidade e avanzando da man desa comunidade. E que, ademais desas labores asistenciales, ao seu rededor, se van xenerando toda unha serie de actividades
productivas, no caso de CDR Ancares, que están vinculadas, por exemplo, coa creación dunha cooperativa de carne que permite valorizar unha carne de excelente calidade que eu vos recomendo que entredes na súa página web e que compredes porque é unha carne maravillosa. Incluso hasta platos preparados. O sea, fixadevos si estamos falando de iniciativas realmente impresionantes. Non vos vou aburrir con eso. Eu quero recoller o que decías ti, porque me parece moi interesante, porque eu antes falaba desa visión do pouco adecuada á realidade que hai nos espacios urbanos do que o rural, e entón estaba moi centrada no rural como problema e na cuestión do atraso. Esa é unha parte da ecuación, pero é que tes toda a razón, hai outra parte, porque tamén me teño encontrado moitas veces xusto co outro lado, que é esa idealización do rural. E que moitas veces é tan peligrosa, porque adonde, non sei se tú estarás de acordo con isto, adonde nos leva eso? A frustración e ao fracaso. E tamén vos podería contar unhas cuantos casos de iniciativas fallidas porque a xente chegou ali e ese espacio non se adecuou ás súas expectativas. Por que? Porque o que tiña na cabeza era un espacio completamente irreal. O rural é un espacio problemático ás veces como é o contexto urbano, ou non hai problemas nos contextos urbanos. É un espacio que moitas veces é difícil para as mulleres, ou non, no que temos máis difícil participar por moitas cousas que, se queredes, falamos aquí. E iso hai que asumilo. E cando vas a vivir ali, estás pas duras e pas maduras e decides en que parte te queres integrar e en que parte queres participar como, de acordo coas túas condicións, coas túas ganas e igual co teu periplo vital. Pero é importante conocelo para non xenerar frustración. Antes falaba de que non me gustaba isto do retorno ao rural e esta idea do rural baleirado, porque eu creo que iso ademais é unha porta que abre precisamente a fenómenos extractivistas. E aquí xa o vivimos. Porque non sei se o sabedes, pero na dictadura franquista tuvemos unha parte do noso territorio que foi usurpada aos seus lexítimos propietarios, que eran os montes veciñais en Mao Común, e como conseguiron esa usurpación? Asimilando esos espacios que eran claramente productivos, de acordo cunha lógica da agricultura tradicional, asimilándoos a espacios incultos, a espacios non traballados e sendo ocupados. É dicir, é que en realidad isto non é novo, isto xa o vivimos. E ás veces convén un pouco mirar para atrás para entender determinadas cousas que nos pasan. Hai rurales que realmente están tan organizados, son tan innovadores, que consiguen facerlle frente a esta situación. Tú poñías o caso de casos realmente interesantes e que moitas veces están moi vinculadas cos usos enerxéticos que esperan de nós. O caso de Altri, porque eu creo que é un caso que merece a pena comentar o que afecta a túa zona, é un bon exemplo desto e de como unha sociedade organizada é capaz de facerlle frente a isto. Porque, mirad, eu vos contaría que fai como 5 anos ou así nos organizamos cantidade de saídas para os nosos estudiantes para que conozcan o rural con outros ollos. E fai como 4 ou 5 anos organizamos unha saída a visitar a Ulloa. Sabedes como titulamos esa saída? Sempre buscamos así un título atractivo. Hai 4 ou 5 anos. Chamábase Pa modernos nós. Non me enterei deso. Pero é que non se me ocurre ningunha maneira de definir a Ulloa que esa, ou me equivoco moito. Está moi ben escollido. Pero é que era obvio, e a imaxe para animar a xente a acudir á visita, na que tamén íbamos a ver explotacións, íbamos a ver un pouco de todo, era unha imaxe do agrocuid. Claro, totalmente. Eso é o rural. Esa sociedade organizada xenerou algo tan poderoso como é a plataforma en defensa da Ulloa, que fixedevos o que está conseguindo. Se non existira, eu estive na primeira reunión que fixo Altri en Palas, non sei se estabas. Non, estaba na de antes. Pois para min foi unha experiencia... Sí, tamén estaba na de Palas. Pois é que eu de verdade non daba crédito. Dixen, cando empezaron co tema de es que se perdonad, pero se nos estropeou el PowerPoint. Aí sí que xa dixen, madre del amor hermoso. E despois estuve en todo o tempo ademais, a sala chea de xente moi diversa, porque estaban os modernos, os non modernos, os residentes, todos os que aspiraban a que lles compraran estaba ali todo o mundo. E de repente, eu o que pensei en que momento se baixan do estrado, sacan os collares de colores e empezan a dárnoslos, así,
esa xente veu ali engañada, porque pensaban que viña un territorio baleiro. Meteron nun xato, o sea, eu hasta empaticei un pouco con eles. Sí, é que de verdad, Non se esperaba iso. é que para min foi un shock, porque eu iba a dicir, bueno, vou ali a escoitar para ver argumentos, e o que me encontrei foi que a película de Berlanga, de Bienvenido Mr. Marshall. O sea, é que alguén lles contou que iban a ser recibidos así. Entón, ese é o poder da sociedade organizada, e iso non se consigue en un espacio baleiro. Toda esa oposición tan forte que está salindo é que eu non vou nunca máis. E de onde sale? Ten unha raíz que profundamente, evidentemente non se consigue se non se teríamos chegado a onde chegamos, se non chega a ser por la implicación do mundo urbano, porque estamos todos no mesmo barco. Pero que iso non é do conflito. Moitas veces xurde a organización social e xurden ideas para novos proxectos. E despois tamén sobre a cuestión do medio ambiente, do tema das axudas para o pago de servizos ecosistémicos, sí que é certo que unha parte do discurso da PAC vai por aí, o problema é o mismo que antes, o sea, con canto estamos compensando, que eso sería un tema moi chulo de ver e de falar aquí. Pero que estou completamente de acordo contigo e eu creo que, en xeral, na zona rural, e é unha pena, a administración ambiental é vista exclusivamente como unha, e iso falo da miña experiencia non como profesora universitaria, que non traballo no campo ambiental, sino como habitante destos espacios, é vista como unha administración meramente sancionadora. E mentras non se cambie, e iso non é culpa dos habitantes do medio rural, é culpa dos técnicos que aterrizan no territorio. Entón, mentras non señamos capaces de cambiar iso, pois dificilmente vamos a poder avanzar nesa vía. E unha cousa breve, que me gusta que mencionaras o CDR Ancares, porque o ano pasado, en novembro, celebramos o Día do Patrimonio con unha xornada en Navea de Suarna que se chamou Soster o Noso, como soster o patrimonio do rural desde o rural, non? E descubrimos, algúns xa os coñecían, pero algúns descubrimos que ali hai moita vida, hai moita xente traballando e xa o comentei onte, non? Entón, están os vídeos desa xornada disponibles na canle do Consello, así que se algún ten interés, escoitar realmente que opinan, o sea, como ven eles a problemática do seu territorio, da conservación, de como recuperar, da importancia que para a xente ten o seu patrimonio, desde xente que traballa na defensa do patrimonio cultural ou na súa recuperación, pero tamén desde xente que traballa en diversos tipos de actividades económicas que se desenvolven nesta zona. O sea que vos recomendo que os escoitedes e tendes... E ademais é unha zona que sí que é unha zona que ten densidades de poboación baixas e mesmo así ten un tecido empresario, un tecido asociativo que é realmente impresionante. Moi ben. Ben, Patricia. Vou tratar de ir recollendo algunhas cousas bueno, en este caso ir un pouco ao gran. A ver, a segunda pregunta obviamente apunta demasiado a algo que está sucedendo na Ulloa como para obviala, non? E non contarvos un pouco pois como creo que efectivamente o nacemento da plataforma Ulloa Viva é un bo exemplo de case un desvelamento que estaba aí, pero un desvelamento dunha unidade popular e dun sentimento de pertenza e de identidade común que precisamente parte do problema co que terminaba a miña anterior intervención, que a veces non hai, non se chega a producir esa amalgama orgánica, e coa loita contra a Alti si se produciu, non? Pero produciuse, retomando tamén un pouco algunhas cousas que saliron aquí, produciuse, aínda a pesar dos moitos obstáculos que a veces hai por cuestións que foron salindo nestas segundas intervencións, acerca da desinformación, do temor, da memoria, que está vinculada a que pasa con este territorio que de repente xa non funciona como nós coñecíamos como funcionaba e non sabemos, e quero determinar esta frase, non sabemos o que vai pasar con ele. Algunhas das conversacións interesantes desde que empezou esta loita contra Altri, pois con persoas non sempre maiores, persoas, o sea, de 50, 60, 70 anos, non sempre maiores, e logo persoas xa máis de 90, 80 e pico, hai un profundo desacougo. Nos habitantes do rural, polo menos que eu percibo, bastante a parte estendido, acerca de que sentido ten
a propiedade da terra, eles non o din así, pero se tuviéramos que buscar as palabras académicas máis xustas e máis sintéticas, eu creo que a pregunta máis ou menos iría por aquí. Que sentido ten e como teño que facerme o responsable da miña propiedade da terra cando non a dou xestionado, subcómeme, supérame, non a uso, nin a dou limpao, nin creo xa no minifundio, nin non entendo nada, ninguna lógica da que aprendín a dou sostido. Que fago con isto? Incertidume, medo á expropiación. Hai unha lógica do medo á expropiación nunha franxa de idade tremenda, claro, obviamente, se ti efectivamente botas un pouco os ollos atrás, entendes perfectamente ese medo, vale? Pero eu ao principio estaba sorprendida, dicía yo ao meu veciño Raúl, pero que dis? Pero estás exagerando. Como que estou exagerando? Non estou exagerando. A ver que facemos con Monte en Mancomún. Con Monte en Mancomún hai moitos rollos con isto. Entón, o que quero plantearvos é, a veces a sensación que hai con respecto a como xestionar o territorio rural por parte dos habitantes do rural, sobre todo dos propietarios, que, por exemplo, algo que fai diferente a moitos novos poboadores de persoas que, efectivamente, ao mellor non toda a vida, pero de alguna maneira fixeron gran parte da súa vida aí e naceron ali. Xa son maneiras de entender o territorio atravesadas xa por realidades bastante distintas. E agora falo-vos da xente que ten propiedades no rural e que, por tanto, é responsable delas. Igual, responsable de forma directa. Non se sabe como seguir xestionando o rural, non se ten capacidade para seguirlo xestionando da forma que hai que xestionar agora e non ten sentido, en moitos casos, seguirlo xestionando da forma que se xestionaba antes. Ante esa sensación, moitas veces calan profundamente lóxicas extractivistas que non son vistas, pois como a mellor as podemos ver se non temos compromiso coa terra ou se de alguna maneira non temos visto os usos desa terra que foron destruídos e que non sabes que facer con ela, se non sabes como en 10 anos morriches, non tes herdeiros, estás comido un pouco por como xestionas algo que en principio tes que xestionar. Isto pasa, está calando un pouco entre a población. Pero que sucedeu? E agora vou coa parte, creo que este é un problema, digamos, acerca de como, que se plantea a pregunta, non? Acerca de como pode haber un novo xeito, acompañado dun novo discurso, dun novo significado, acerca de como se xestiona a propiedade da terra, que sentido, o sea, que implica habitar aquí, que compromiso teño co territorio que habito. Creo que isto hai que telo en conta. Pero, coa loita contra Altri sucederon tres cousas, eu creo, vou falar moi brevemente das tres, que fixeron que isto, que en moitos casos, por exemplo, con eólicos ou, por exemplo, con encoros, ou con visos que houve na Ulló nos arredores de outro tipo de extractivismos menores, obviamente, que Altri, porque sabedes de que dimensións estamos falando, non? Pero nos anos 90 xa houve loitas na comarca da Ulloa relacionadas con encoro, hai loitas contra eólicos, etc. Nunca funcionou así, porque, primeiro, creo, que nunca se identificou tanto unha loita, cunha sensación enorme de pertenza a un territorio e de arrebatamento bestial da identidade do territorio, no imaginario da xente da Ulloa é moi claro imaginarte pasando camións todo o día contaminando, vendo unha chimenea alta. A explicación de de que dimensión territorial ocupaba a fábrica funcionou para que nos deamos conta do que estaba pasando todo o mundo. Entón, aí, a sensación de, o meu territorio desaparece. Eso sentiuse. E se sinte, que non se sinte polo motivo que sea, non se sinte cos eólicos, non se sinte con corda, cando sinte realmente que o teu territorio desaparece, eso atravesa calquera idade, calquera situación, atravesou a todo o mundo. Logo, houbo referentes, e os referentes foron os novos habitantes. Esta problemática que vos falaba antes, de que a veces non se ten por que amalgamar todo ben, aquí amalgamouse genial. E precisamente quixen falar desto, porque cando estabas falando de Palas, que xa non me acordaba que tamén estuvera, unha das persoas que colleu a voz é moi significativa para min isto que sucedeu. América, non? Foi María. María é unha persoa pertencente ao colectivo Agroqueer, que é médica, naceu en Madrid, viviu en Madrid, e debido a que coñeceu o Festival Agroqueer fai xa 8 ou 9 anos e tiña relacións de amistad con algunhas das persoas que iniciaron o festival, ela, máis 10 persoas máis, todas a vez decidiron vivir ao rural. A maioría delas médicas, persoas que se dedican á medicina. Vos sabedes, supoño que na urbe tamén pode pasar isto, pero vos sabedes que nas zonas rurales o médico, o abogado, o profesor, é dicir, hai certos iconos que son dios, prácticamente, son dios.
que María fora unha das persoas que colleu a palabra, sendo a médica de Palas de Rei, cun discurso totalmente elegante, preciso e axustado, representando a todo o pobo, fixo que iso que estaba iniciado xa, o sea, esa idea de referente que xa podía ter María, potenciouse totalmente e xa non é vista como unha referente allea porque leva pouco tempo aquí, porque efectivamente, claro, ela non sabe, ela non é dos nosos, non, ela non está... Non, iso destruíuse totalmente e aquilo fixo unha conexión bestial, que eu quedeime de verdade, eu estaba no xinte de isto que está pasando é maravilloso, non? Referentes. E terceiro, educación. Pero non falo, xa me gustaría, non falo da educación reglada. Ojalá. Que tamén temos que ser responsables os que estamos nela desto. Non falo de educación reglada. Termino con esta miña intervención. Porque creo que para falar da Ulloa hai que falar desto sempre. A finales dos anos 80, principios dos 90, abriuse un negocio en Antas de Ulla, nun sitio que se chama, aos pés do río, que se chama a Casa da Terra, que se chamou a Casa da Terra. A Casa da Terra era un negocio aberto por unha persoa que viña de Coruña, estaba vinculada á zona de Coruña, pero levaba xa moitos anos implicado na loita medioambiental, quería cambiar de estilo de vida, quería profundamente que no rural había oportunidades además de negocio, e comprou ali unha casa e abriu un negocio vinculado ao turismo educativo, de alguna maneira. Hoxe a Casa da Terra é un centro no que se fan estancias de yoga, de meditación, debates, etc. Sigue existindo. Ben, empezaron a ofrecer cursos, campamentos de verán para peña con moita pasta de cidade, para que conocera o campo, nos anos 90. E os monitores que esta persoa, o dueño, trouxo, eran, obviamente, colegas da súa zona, capacitados, porque era xente que el conocía do mundo da artesanía, eran monitores de tempo libre, etc. Co cal, nos anos 90, o que quero chegar, chega unha masa de xente. Nós somos moi conscientes das similitudes que hai co que pasou co agroqueer fai pouco. Obviamente, cada territorio ten os seus mitos e as súas lendas e os seus signos de identidade. Nós temos este. O mellor é moi exagerado, pero é así. Igual que existiu Amarante, ahora ides entender o que vos digo, ahora existe, de alguna maneira, esa nova movilización de xente, iniciada polo agroqueer, pero non só, de novos pobladores que son importantísimos na conciencia que nos temos e na revitalización. Ben, esas persoas que viñeron a traballar na Casa da Terra, chegou un momento que tuveron un encontronazo co dueño, porque o dueño quería realmente que eso fora un negocio sostible económicamente. E para que fora un negocio sostible, parte das vías que sostiñan o negocio eran estes campamentos remunerados, etc. E parte das persoas que traballaban para el non estaban de acordo con que o que eles estaban facendo, a educación que eles estaban dando, tivera que estar mediada por diñeiro. Colleron, marcharon, compraron media aldea de Amarante, onde hai unha fortaleza que está declarada vi que está cerrada, está en venta, é en alquiler, por se queredes abrila, nós estamos traballando neso, compraron media aldea e crearon unha comuna hippie nos anos 90. Esas mesmas persoas empezaron a dar cursos sistemáticamente gratuitos a todos os nenos, eu nací nos 90, na plaza de Antas de Ulla, un poquinho, sobre todo en Antas, eu son de Antas, en Monterroso tamén, en Palas tamén, pero sobre todo en Antas. Iban ás cantinas, foron as miñas profesoras e son as miñas amigas, por eso sei estas cousas, iban ás cantinas, pasaban o fatal, elas viñan acostumbradas a poder entrar nunha cantina, aquilo era tremendo, como entraron a muller nos anos 90 en algunha das cantinas de Antas, aquilo ainda era terrible, bueno, entraban igual, facían os cursos, etc. Eu xamais necesitei ir a Lugo ou a Santiago ou a ningún lado para saber, enterarme, coñecer mil dinámicas, saber inventar realidades posibles, máis alá das que elas xa me enseñaron a inventar. E como a min, nenos e nenas moitísimos da comarca da Ulloa tivémolas como educadoras e educadores. E iso foi preñando, e nunca na miña zona se pensa que unha asociación que queres montar ou unha cousa que queres facer non se dá feito. E foi unha cuestión de educación e de experiencia directa. Non é... Casi sempre ten unha explicación. Isto é parte da explicación. E Altri ten unha xuventude, prefiero seguirme considerando xoven, de 20 e pico, 30, 40 anos, que ven bregada en certas historias, inda que non todos participaran, o boca a boca existe. E de repente cousas que ao mellor outras persoas vían raras, non nos víamos, nos medramos cos hippies. Se queredes utilizar esta palabra, incluso se queredes denostar, se alguén se atreva a denostala, non? É dicir, nos medramos nunha lógica genial para crear todo. Éramos nenos rodeados desa lógica. É dicir, somos bombas, prácticamente de relojería, ahora mismo, porque non temos esa lógica metida na cabeza. Temos referentes,
E estamos tocando nalgo que é a nosa identidade. E iso trascende prácticamente calquer conflicto e trascende calquera cuestión. Pero claro, para que se den todas estas combinacións no rural, é difícil, non sempre sucede, e por iso esa corresponsabilidade co territorio, esa maneira de poder entender como podemos ter unha visión distinta que funcione, que non sea utópica, etc., é tremendamente difícil. Eu fui pesimista na primeira intervención, está pasando, na segunda non é que sea optimista, pero claro que é posible, é difícil, pero é posible. Ben, resulta evidente que ninguén fixo un estudo sociolóxico da Ulloa antes de tomar certas decisións, porque igual non tomaban as que tomaron. Relacionaba algo que falabas antes desa incertidume sobre e do sentido que tiña a propiedade da terra, cando unha traballaba e sabía o que tiña que facer con ela, que tamén o mencionou antes Jaime cando falou dese sentido de responsabilidade, frente ao que pase con ela. Eu seguramente eso entendo moi ben, hai un sentido de responsabilidade moi intenso en relación coa familia e a casa e o que vai coa casa, que é toda esa a terra e que vai pasar con ela cando nos temos a necesidade de buscar unha alternativa ou unha solución, é moi interesante. E o tema da identidade que enlaza tamén coa terceira das preguntas, que imos ao noso, porque estes encontros están pensados dende o patrimonio cultural, falaba onte que no foro Patrimonio e Sociedade, no que Mar tamén estaba, saquei unha cita onte da guía, que falaba de que o patrimonio é unha realidade abrangente e integral, de alguma maneira todo ten que ver co patrimonio e o patrimonio ten que ver con todo, entón probablemente por eso nos interesa reflexionar sobre todas estas temáticas que moitas veces se pregunta que ten que ver, que fai o Consello da Cultura falando de territorio e falando de política sobre o territorio, que ten que ver eso coa cultura? Pois está claro o que ten que ver, A terceira pregunta situábavos un pouco na situación actual da xestión do patrimonio cultural, E entón falábamos de que o patrimonio cultural recoñecido está centrado hoxe no material, basicamente, guiado tamén por unha visión moi académica do que é patrimonio e do que non é, desvinculando o inmaterial do material e o material e o inmaterial do natural, nunha protección que se establece mediante unha poligonal que separa o que está protegido do que non está. Dentro do protegido hai normas, cautelas, fora do protegido non hai nada de valor ou de interese. Básicamente, ou principalmente, o patrimonio rural, este patrimonio material, principalmente considerado como un recurso económico e se relaciona co turismo. Patrimonio, material, construcción, turismo. E a través do turismo, co desenvolvemento rural. E iso ten efectos graves sobre o sentido e os valores culturais dese patrimonio. Tamén hai outras visións do patrimonio menos académicas que recoñece o coñecemento das prácticas e das formas de organización ligadas ás actividades agrarias tradicionales, fundamentalmente, o que se fai, como se fai, todo eso recoñecido como un valor cultural e recoñecido dende a salvagarda, que é unha forma distinta do que é a protección, unha forma que se fundamenta na transmisión e que implica adaptación, modificación, incluso recreación de formas de facer e de usar. Nos desde a sección de Patrimonio Cultural levamos moito tempo tratando de que se entenda o patrimonio como un sistema no que se integra os valores naturais, os valores culturais, os valores materiais, os valores inmateriais. Desde esa perspectiva, a pregunta que lles facíamos era cal pensades vos que é a potencialidade que eses valores vistos así como un sistema patrimonial
poden ter na revitalización do territorio rural. E volvemos a Valeria. Moitas grazas. A verdade é que están saindo tantísimas cousas que é moi difícil organizar todo isto. Sobre Altri, antes de que me esqueza, dixenlle onte a Teresa Nieto, e eu, persoalmente, quero facer un recoñecemento ao Consello da Cultura Galega e a sección na que estamos, porque foi capaz de facer o informe que se fixo ano pasado. Non, en fin, non foi fácil, segurísimo, sei pouco sobre, sei algunhas cousas, pero o que a mí me parece alucinante é que o Consello da Cultura Galega sexa quen de facer iso. Está moi ben e hai que parabenizar, porque non é doado no país no que vivimos, ás veces dicir determinadas cousas tan benditas, non? Entón, eso é algo que quería dicir, independentemente, que é superinteresante, do proceso intra-Ulloa, que explicou perfectamente genial Patricia, tamén hai moitas máis achegas, non? A min Altri, personalmente, quedame un pouco lonxe, no sentido de dicir que son doutro rural distinto, pero sometidos mesmos medos. A min, cada vez que se me dio da propiedade, eu lembro meu abuelo, en marzo de 2009, volvendo cun papeliño, que dicía vanche expropiar a terra. Iso pasou na comarca de Celanova. Isto pasou, este papeliño teño. E cando se articula ese discurso, ven o medo. Ven o medo. Por lo menos nunha xeración, pero aínda relevante a efectos de votos, está aí, ese papeliño teño guardado, non? É dicir, isto está aí, e cando articulan iso, a min casi que me arrepía, porque claro, hai moitos referentes que están aí conectados, e de golpe aparece iso e inapelable. Nese contexto, polo menos a miña comarca, inapelable, xa está. Non sería coa igrexa topamos, é coa propiedade topamos. Entón, cando aparece iso xa non hai nada que facer, aínda que sexa falso, porque evidentemente todo isto baseábase nunha mentira, pero apélase a esa realidade e xa está, non? Os comunistas, o comunismo, non? Medo en Celanova, máis ni menos, onde a xente que se definía como tal acabou no mosteiro. Como acabou, é paseada no Furriolo, non? Entón, polo tanto, digamos que apelar a cousas moi atávicas está aí. Precisamente, creo que era un moi bon momento, non? E estábamos, de feito, exactamente niso, cando falamos dos patrimonios, cando falamos... Claro, o patrimonio físico, non? Si podemos facer catálogos ou... Isto tocou no ano pasado, non? Todo o patrimonio, ainda estamos ás veces neste tipo de cuestións enciclopédicas, e seguramente, por exemplo, son moi autocrítico, non? A xeografía vive posuída, agora vou falar da posesión, pero a xeografía vive posuída neste libro, que ademais se basea, despois traducido ao galego, con moitos problemas de traducción, etc., pero ben, que se basea ademais na asunción de dúas cuestións que son moi problemáticas patrimonialmente, económicamente, etc., que é que o rural que chegou aos anos 60 era estático, non? Era vello, era resultado de unha serie de layers, como dixo onte Joan Nogué, non? De estratos históricos, e que todo estaba sentado, e que a paisaxe fotofinish era esa. Isto non é así, de feito os historiadores e os economistas explicaronnos que era moitísimo máis complexo, pero hasta certo punto vivimos moi atrapados niso, na idea de estamos aí, isto que temos que salvagardar, preservar, utilicemos a palabra que é como que estamos aí, as terrazas, os viñedos. Isto ten que ver cos imaginarios, con esta imaxe que nunha campaña contra o chamado feísmo, que foi unha moda que percorreu Galicia uns anos, despois desapareciu, pero estivemos todo o mundo aí posuído co tema do feísmo, agora xa non se fala din, prácticamente. Creo que moi incentivado polo poder, evidentemente, por un determinado medio de comunicación que non compra que saque colación. O que se nos dicía aquí era Galicia ten que ser como isto, e cando se nos dicía o referente, o de arriba malo, non era desfeita, e ben feita, e que era a casa de Rosalía, é dicir que, quero dicir, casi igual, a casa que, por certo, os que os dedicades ao patrimonio, a casa de Rosalía, a casa museo de Padrón, daría moito de que falar, porque tampouco estritamente era así na época de Rosalía. Pero que interesante é que se vive, ou se pretende vivir, digamos que posuído nese momento. Isto explicou moi ben Elena Míguez Carballeira, a potencia do imaginario desa Galicia femenina, que é mulleres, e aí, por certo, a dominación e a posesión vai por moitos lados, sobre todo, se facemos unha genealoxía, como fixemos no seu día, de todos os cartéis turísticos que collen imaxes femeninas, a verdade que é para... mete medo. Isto feito por institucións públicas, con a sexualización evidente,
das mulleres e de Galiza, porque claro, non é que isto sexa inocente que vaya por ali, senón que non só así, senón que todo o país o atrapa nesas características e atrápanos en moitas ocasións, pois, por exemplo, na concepción oteriana, non, de a paisaxe galega é rural, na concepción da pintura, en boa parte da produción cinematográfica, os imaginarios que patrimonio e como reproducimos iso, e chego a isto, non? Que son seguramente algunhas das últimas, en fin, todo o mundo viu estas películas e seguro que tivo as súas propias percepcións. E non vou meter nas películas en sí, pero sí que me interesa moito que imaginarios e que está proxectando, non? O que arde foi ultra analizada, pero que me parece máis interesante, me parece moi interesante alén da propia película, que ao cabo de un ano a protagonista apareceu neste anuncio, non? En Galicia volve, non? E cando apareceu neste Galicia volve, di, non? E aquí, di ela, a súa voz, a súa figura, a súa forma, e aquí non só se sentaron clientes, non? En Galicia para que sirve? Para recibir clientes, senón verdadeiras historias, non? É dicir, xa está, o que temos que ter son turistas amigos, non? Que os temos que meter na nosa casa, no noso espazo privado, falábamos antes da diferenciación entre produción e reproducción tamén, en que espazo, e claro, tachan a cuncha do Xacobeo, madre mía, outra vez. Pero claro, que forma parte do cóctel, que sempre estamos no mesmo cóctel. E algo, un produto tan poderoso como podía ser a película, que ten moitas lecturas, sinceramente, para o inconsciente colectivo acabou nisto, especialmente a figura. Non digo que non estou meténdome na persoa, o que estou dicindo é que pasou ca imaxe, non? E a outra película, claro, é que a Serra do Eixe, é moi interesante, porque a Serra do Eixe métenos nuns procesos e por certo aparecen os neururais, claro, cunha visión, creo que un pouco monolítica dos neururais e un pouco monolítica tamén, personalmente creo, dos que son os galegos de toda a vida que seguiron vivendo ali, ben, non vou entrar niso, pero é a Serra do Eixe que efectivamente onde iban os eólicos, quer dicir, os eólicos onde se fixeron as expropiacións que falou perfectamente Mar Pérez Fra no franquismo para converter o que eran os comunais noutro tipo de mundos, etc. E claro, isto vai acompañado neses anos da xeración do discurso da España Baleira e a súa aterrizaxe en Galicia, que é un discurso moi interesado, pero que ten moitísimo rédito. Evidentemente, desde a Academia díxose por activa e por pasiva, por lo menos en xeografía, en outras disciplinas tamén, pero en xeografía non lle chamedes España Baleira, non? Digo España, non me vou meter agora no conflito nacional, que tamén daría moito de si, mas non lle chamedes. E de feito xa, en xeografía fixose un libro que, se me permitidese, bastante a contra España Baleira, que se chama As Españas despoboadas, que dice, home, de acordo, chamémoslle polo menos despoboadas, porque ten menos poboación das que tivo no seu máximo, pero aí hai moita esperanza, hai moitos espazos de esperanza utilizando o título maravilloso do libro de David Harvey, non? Que se chamaba exactamente así, Espazos de Esperanza. Pois hai moitos espazos de esperanza, hai. Remato, eu levo os meus alumnos cada varios anos a este sitio e quedan alucinados. Isto é Galicia, estrictamente non é Galicia por 500 metros en liña recta, pero ben, vamos facer ese xogo. Claro, os meus alumnos quedan flipados, non creen que isto poida ser Galicia, non? Insisto que estrictamente non é Galicia, é Portugal, pero váleme igual. Que isto poida estar ali. Pero efectivamente é un lugar que axuda a traballar moito sobre os patrimonios, sobre as lecturas, porque está protexido, con todo o que iso implica, e que as lecturas que ten, e ademais non só aparece vegetación natural que esperaríamos nun co discurso biolóxico típico, senón que hai moitas outras plantas que explican moitas historias, efectivamente, de que isto foi un monte veciñal de Mancomún, en portugués baldío, e, polo tanto, expropiado polo Estado para facer un parque nacional. E que hai unha historia moi a longo prazo. Augas arriba, isto segue xerando moitas pozas, non? Moitos lugares. Xera lugares maravillosos como este, non? Pero este lugar maravilloso está así en Brao. Claro, queremos todo isto para convertelo nun parque temático de turismo a máis barato, porque ademais, por riba non é que sexa un turismo que vai deixar aquí, senón que queremos todo isto, non? Para que sexa utilizado noutro tipo de extractivismo, que é o extractivismo turístico, non? Claro que hai espazos de esperanza, claro que os hai, non? É evidente, creo que todos fixemos referencia a varios, pero temos que pensar para que estamos facendo todo isto, para que acabe así. Ou
na outra contra, que en inverno non se pode facer, por sorte para o río Home, porque leva moita auga normalmente, polo tanto non permite este tipo de prácticas, polo menos tan intensivas. Grazas. Bueno, pois moi interesante isto para enlazar un pouco con este tema do que falamos da conservación, non? Hai un movimento falando de potencialidades dos nosos sistemas, e vou falar agora, pois centrarme un pouco do que coñezo mellor, esas áreas de montaña ou media montaña de Galicia. Decía, hai un movimento que ven de Centro Europa de renaturalización dos territorios, non? Veñen de sociedades onde hai unha intensificación moi forte de produción agraria nos territorios e onde, pois, en algún momento decidiron que pagaba a pena recuperar os ecosistemas naturais, porque aí onde hai un ecosistema que pode funcionar por si mesmo, pode repercutir nun beneficio para toda a sociedade, non? Claro, eso ven, unha decisión como esa, pois ten que ver dun diálogo social e dunhas políticas pois de amplias miras que non poden centrarse únicamente na visión de curto plazo e productivista, non? Pero eu penso que para Galicia habería moitísimo potencial, non, en algunhas ideas como estas. Por qué? Porque, voltando un pouco que falábamos ao principio de que as nosas necesidades en parte poderíamos cubrilas co que xa temos, e nese sentido, pois, o que noutros países de Europa tiveron que recuperar, reintroducir grandes herbívoros, por exemplo, ese tipo de cousas que son factores, ao final, disruptores da realidade, no noso caso, témolos aí, non? Temos unha riqueza en todos os sentidos, non? Ti falabas desa relación entre o patrimonio material e inmaterial. Se falamos desde o punto de vista ecolóxico, hai un concepto tamén que está moi discutido, que é a diversidade biocultural, non? Esa interacción entre a percepción humana e os valores naturais. Cuestións como, por exemplo, como se reflicte na toponimia pois a riqueza, a diversidade de ambientes ou elementos naturais. Hai unha relación directa, non? Aquí, bueno, pois xa sabedes, aquí en Galicia temos unha riqueza toponímica enorme, non? E ese tipo de interaccións, claro, o que fan é que non se pode desligar realmente unhas cuestións de outras. Temos un patrimonio inmaterial, pois falabades da música tradicional, de tantísimas cousas, pero levando o territorio pois das prácticas tradicionais, non? O que falábamos deses besteiros que teñen as súas bestas e saben como dirixilas, non? En Sabucedo sempre contan que cando a festa comezou a gañar pois tanta fama e chegaba xente de fora a axudar a recuperar os animais do monte, aquelo era o que antes facían en 2 horas, pois tardaban 3 días, porque enseguida pois a xente fai o que non debe facer porque non sabe facelo, non? Simplemente. Claro, aí hai unha cuestión que é ese coñecemento, non? Desas prácticas tradicionais, que é unha parte que non a podemos desvincular do patrimonio material, se falamos, pois, por exemplo, do patrimonio natural, non? Da existencia duns determinados hábitats naturais que, según a Unión Europea, pois, merecen unha conservación, non? E nese sentido, falaba deste tema da renaturalización, non? É unha proposta que teño feito moitas veces. Nalgúnas zonas tense interpretado como unha especie de empuxe a despoboación, en cambio aquí en Galicia teríamos todo o contrario, porque precisamos os gandeiros e precisamos que as comunidades de montes manteñan a actividade para que
o sistema funcione, pero é un sistema que desde o punto de vista ecolóxico é moi rentable, apenas precisa insumos e, sin embargo, produce moitísimo en todos os sentidos, de forma directa e de forma indirecta, como falábamos dos servizos ecosistémicos. E despois o que hai que plantearse é, digamos, pois, se queremos poñernos nun plan de país, de ordenación do territorio, pero cunha visión de futuro, cales son as compatibilidades ou as incompatibilidades que atopamos, non? Porque volvendo ao tema da proposta do proxecto de Altri, claro, aí, bueno, podemos pensar en proxectos disruptores, pero eu penso que este probablemente tería o primeiro premio, non? Porque, claro, estábamos falando dese impacto directo na área da Ulloa, en tantísimos elementos diferentes, non? Como é a hidroloxía, como é o medio ambiente, os recursos naturais, pero tamén, pois, o impacto sobre o país, non? A demanda de eucalipto que ten unha fábrica como esa, por máis que se diga que non vai aumentar as plantacións ou a superficie ocupada polo eucaliptal en Galicia, eso sabemos todos que non é posible, e, por tanto, estamos introducindo un elemento que, por certo, pois, un dos fitos foi a declaración de impacto ambiental publicada pola Xunta e que, de alguna forma, deu pé a que se pechara, non? Ou eso foi o que se procura, non? Escoitamos o presidente da Xunta decir que o debate ambiental está pechado, non? Porque este sistema declara pois que este proxecto é compatible, non? Coas normativas que temos a día de hoxe. O que fai pensar é que temos un problema no sistema, non? E, por tanto, penso que mirando cara a futuro temos moito potencial. No tema de Altri, eu quero ser optimista no sentido de que penso que a resposta social, como decía Patricia, que tivo isto, pois pode significar un antes e un despois. Pode axudarnos a ser conscientes do que temos e do que podemos perder tamén e plantexarnos que precisamos un proxecto de país, non? Que inclúa outro tipo de convivencia con medio natural e un sistema pois menos extractivo e máis integrador. Só un momento, vou aproveitar para poñer un exemplo non dese informe, sino de outro informe, a sección de Patrimonio. A Comisión de Informes traballou sobre a declaración de Vic da Rapa de Sabucedo e unha declaración que mostra un pouco esta crítica ou esta análise que facemos desde a sección do sentido de proteger o patrimonio cultural. O sea, se declara Vic a Rapa de Sabucedo, pero realmente o que se declara Vic é o curro que se celebra en Sabucedo. Non hai ningún tipo de análise de para que se celebre o curro ten que haber cabalos, ten que haber monte, ten que haber xente e ten que haber un sistema de xestión do monte, de xestión dos cabalos, etc. Non é un evento localizado festivo, non? Entón, esa maneira de ver o patrimonio cultural pois, efectivamente, totalmente ligado ao turismo ou a un concepto lúdico festivo, non? Que non ten en conta este sentido integral ou integrado que debería ter, non? Donde non se pode desligar. O sea, o curro é parte de todo un sistema, de todo un proceso de uso e de desenvolvemento dunha actividade no territorio que ten elementos naturais, elementos vivos, non? Ten persoas, ten formas de facer, non? Polo tanto, esa é a idea da que falábamos, da que eu vos falaba cando falamos de un sistema patrimonial. Agora, vale, eu vou a esquecer as notas que traía e visto que saliu un tema aquí importantísimo que é a cuestión da propiedade, que eu creo que é crucial
para determinar o futuro dos rurais galegos, vou intentar ligar propiedade, que saliu aquí, a ver como me sale, con un recurso do patrimonio inmaterial que moitas veces non pensamos. A ver como me sale a cuestión. A ver, tú falabas de darlle a xente do rural, que é propietaria, algo que facer ca terra, porque é certo que a terra respondía a unha lógica agraria que xa non está. Entre outras razóns, polo modelo de intensificación productiva a que nos levaron. Ben, pero que ojalá fora ese problema da propiedade. Ojalá o problema fora que os habitantes dos espacios rurais non saben que facer coa terra, porque agora vou a ser invasiva e vos vou a preguntar aos que estades aquí, por favor, os que señades ou vallades a ser propietarios de algunha finca rústica, levantade a man. A verdad, todos, a verdad, levantade mans, vale. Pois non sodes unha anomalía estadística. Sodes un fidel reflexo do que é a realidade deste país. Somos 2.700.000 galegos e galegas, dos cuales 1.600.000 non é que vayamos a ser propietarios, é que xa somos, hoxe en día, propietarios de fincas rústicas. E a maior parte desos 1.600.000 habitantes, persoas, residen en espacios urbanos. Entón non é que o rural, os habitantes do rural, non sepan que facer con esa terra que quedou ociosa por razóns que, se queredes, despois falamos no debate. É que non sabemos que facer coa terra. E ese é o gran problema que temos. Detrás deso están os usos forestais, detrás deso están os usos eólicos. E iso é o que vamos a ter que... Sí, vale, bon matiz, sí. Algúns sí que saben que facer con eso. Bueno, bon matiz. A ver se volvo a coller o fío. Entón, o que temos é unha serie de propietarios absentistas, que tamén é curioso que tendo tantísima xente que ten unha vinculación, ainda que solamente seña a través da propiedade co rural, teñamos ese descoñecemento. Eu creo que como sociedade igual había algunha cousa que nos teríamos que mirar. Pero bueno, entón, temos esa situación que nos leva a... Hai un mapa que fixo Eduardo Corbelle, interesantísimo, no que fixo un análise moi simple, que é coller, dividir o número de titulares catastrales entre o número de habitantes do concello. Na túa zona, mi madriña querida, iso dá medo. Hoxe en día temos concellos en parte da montaña e o sur de Galicia onde o número de titulares catastrales multiplica por 7 o número de habitantes. E por máis de 7. Vos dades conta do problema que iso significa? Aí vai outra pregunta, que igual xa sabedes porque é algo que levo utilizando anos nas charlas. Cal é o concello de Galicia que máis madeira vende? Que máis ingresos ten por cortas? Unha cidade, será? Creo que teñes unha charla na revista Luces. Sí. É un inédito. Vale. Bueno, saco, normalmente a xente dice a Mariña, tal, non, o concello que máis ingresos por cortas ten é o concello da Coruña. Bueno, hai eucalipto por todas partes, no Concello da Coruña, xa se sabe o que hai entre os pisos ou nas terrazas. Cal é o problema? Pero o que está facendo é collelo por declarante de IRPF. Como? Estás collendo os datos por declarante de IRPF. Efectivamente, que é eso que quero decir. Non, claro, pero é que ese é o punto. Ese é o punto. O que quero decir é, os eucaliptos están nas zonas rurales. Os ingresos, a onde van? As cidades. Aos declarantes por IRPF. Entón, son as cidades galegas as que están recibindo os ingresos dese uso do territorio. Non son os habitantes do territorio os que soportan as externalidades que esa actividade ten, os que reciben os ingresos. E algo así podemos decir dos eólicos. Pero temos unha ferramenta maravillosa que non temos xa que inventar, que forma parte do noso patrimonio colectivo e que formou parte da nosa identidade e da forma de actuar, que son os bens comunais. Entón, fixadevos un pouquiño en isto. É o mismo que plantemos eucaliptos, e me dá igual eucalipto que calquera outra especie, en un monte comunal que en un monte privado. É igual que plantemos un eólico en un monte comunal que en un monte privado. Non. Si no comunal, como dereito a aproveitar o recurso vai ligado á residencia, os ingresos xenerados por esa actividade en quen redundan? Entre os habitantes.
Vale, e non, a ver, de verdad, eu non teño nada en contra dos eucaliptos, nin en contra de ningún tipo de especie, nin animal, nin vegetal. Eu o que penso é que temos que... E aquí nos sobra espacio para calquer cousa. O que nos sobra é espacio abandonado. Entón, da mesma maneira, me pode parecer absurdo que se utilice terra agraria para plantar eucalipto como para plantar carballo. Porque desde a perspectiva económica, non sei na ambiental non me meto, pero desde a perspectiva económica é unha barbaridade igual, porque non son os mismos, non é o mismo rendemento que vamos a ter dai. Entendedes o punto? Entón, aí temos unha maneira de utilizar un recurso patrimonial, no que non moitas veces inmaterial, que esa forma que tiñamos os galegos e as galegas de actuar de maneira colectiva e que, afortunadamente, no tema dos montes aínda non perdemos, como non son os únicos bens colectivos que temos. Pensade nas levadas, pensade nas traídas. Ou que credes? Que os que vivimos na zona rural temos agua corriente? Temos agua corriente porque temos unha traída do monte que mantemos entre todos. Donde hai regadío, na maior parte dos sitios é por levadas que os que continúan traballando a terra levan séculos mantendo. Entón, toda esa tradición que se foi perdendo, pero que en algúns casos se conserva e que debemos conservar con mimo, incluso algunha delas recuperar, porque son formas moi intelixentes de xestionar os recursos, eu creo que son un futuro no que nos temos que apoiar para pensar nunha planificación futura do rural. E xa está. Bueno, despois falamos un pouco desto. Patricia. Remato brevemente. A veces cando, non sei a vos que vos parece esta reflexión, pero a veces se nos paramos a pensar como reconectar con toda esa maneira de habitar o rural, hai veces que dá a sensación, a mí tamén me dado moitas veces, non en conversacións, en reflexións, parece que todos notamos isto, como que nos falta algunha xeración. É como que, obviamente, eu móvome máis coa xente da miña idade, e entón, a veces notamos a sensación de que nos entendemos mellor cos que teñen 90 anos, as persoas que estamos vivindo no rural recentemente, non? Como que se nos faltan eles saber que facemos, porque hai un punto aí, a inteligencia di que esa persoa é que che pode facilitar a ti un coñecemento e unha maneira de estar aí máis orgánica, que ten máis sentido, non? Obviamente que hai unha explicación históricamente a isto, e moitos, como a min vivímolo coa emigración, meus pais emigraron, quero dicir, eso xa produciu aí un corte bastante potente en que eles habiten onde habiten ou non habiten e continuaran facendo ou non certos traballos, non? Pero incluso que non se deran casos así, si que dá a sensación que o interlocutor para ti chegar a comprender e a habitar de forma máis orgánica os espacios rurales sempre ten que ser unha persona moi maior, non? Entón, eu creo que, digo isto porque creo que debido a eso, algunhas das accións de recuperación do patrimonio, polo menos nas que eu levo participado últimamente, e moitas delas vinculadas novamente ao territorio que habito, a Ulloa, están basadas un pouco neso. Eu creo que sin conciencia, o sea, ahora mismo dámonos conta de que sucedeu así. Pero cando pensamos que nos apetece facer ou como nos apetece facer isto, non había esta reflexión feita. Pero sí que estamos facendo o seguinte. Eu creo que se está producindo unha especie de reinvención cando se levan a cabo procesos nos que converxen a arte e o patrimonio, unha especie de reinvención de como ese coñecemento que as persoas de 90 anos teñen, nos podemos de alguna forma apropiar del e resignificalo mínimamente, facelo noso mínimamente, non? Neste libro, por exemplo, está unha das actividades que pudera ter que ver con isto, que se lle propuxo aos habitantes da Ulloa que tomaran fotografías, non a fotógrafos, a calquera persoa, que fixeran fotografías, que fixeran creacións audiovisuales, que fixeran propostas de diseño gráfico, etc., fixándose nun elemento do territorio que por algún motivo, positivo ou negativo, fora significativo para a nosa identidade. E tratara de elaborar como un pequeno resumo abstract dicindo a súa maneira, dicindo, pois isto a min preocúpame por isto, interésame por isto, creo que me define por isto, non? Porque aí hai unha reinvención tremenda en todo o proceso de creación que se pon en xogo aí. Entón, dá má sensación a veces, por exemplo, agora en moitas conversacións nas que queremos montar rogas para limpar os camiños,
6 ou 7 persoas que non damos limpar os camiños, porque eu ben sei que non sei facelo, pero bueno, xa aprenderei a ver. Collo a roga, fíxose fai moi pouquiño tamén ali en Palas de Rei, na Ira da Xoana, unha creación musical vinculada coas levadas, que decías ti agora, non? Pero claro, faz a creación musical, pero ao mesmo tempo todos aprendemos o que é unha levada, por onde vai a levada, que vai ao redor da Ira da Xoana, etc. Sí que noto que constantemente están sucedendo procesos de creación que collen o patrimonio e de alguna maneira o canalizan para que, primeiro, o coñezas e, segundo, de alguna maneira o resignifiques ou o reinterpretes, non? E eu creo que esta pode ser unha maneira, a maneira que eu propoño de aportar algo a esta última pregunta, non? Porque creo que axuda a vertebración social no territorio, e porque creo que é moi orgánica para os habitantes do territorio estar traballando con este patrimonio constantemente, estalo actualizando, estalo de alguna maneira disfrutando, porque moitas son cuestións prácticas, necesarias. Efectivamente, na miña aldea non hai tampouco... O sea, a traída fixo o meu abuelo e además os desa xeración, senón non tiñamos auga nas casas. E a levada é un problema se ti queres plantar unha horta e che ve unha baixada, por exemplo, na miña zona é un sitio que podría ser un arrozal, perfectamente, se non canalizas ben a auga. Son cousas que se necesitan para realmente convivir e vivir nese territorio. Entón é maravilloso cando ti descubres que todo ese xogo aparte che está realmente dando o quid da cuestión para que ti vivas ben. É como cando falamos do reciclaxe e vemos os hábitos de reciclaxe que tiñen as persoas nos anos 40. Pois claro, é que apaga, vamos. Pois aprende dai. E é por necesidade. Non é por necesidade. E esta cuestión da resignificación do patrimonio, eu digo que en gran medida é por necesidade tamén. Pero é moi bonita, son experiencias moi positivas, preciosas e que aparte son moi necesarias para as persoas que habitamos o rural. Mira, se me permite solamente unha cousa, porque me encantou que fixera referencia a Rogas, porque xunto cos montes veciñais e Xama Común é outra desas formas de organización colectiva que máis aló dese tipo de cousas que está de resignificando continúan vivas hoxe nas comarcas agrarias e se continúan practicando. E todo este patrimonio inmaterial é ademais unha máquina poderosa non solamente de xenerar benestar para a comunidade, de xenerar en algúns casos recursos económicos, é que son máquinas xeradoras do recurso menos abundante nas zonas rurais, que é o capital social. E é fundamental. E igual é por aí polo que tiñamos que empezar a construir en moitos espacios. E eu creo que esos son elementos básicos para esa construcción. Ben, se vos parece, facemos un último turno, unha última volta por se alguén quere puntualizar algo ou tal, e despois pasamos ya a palabra ao público, os asistentes, perdón, público. Moi rápido, moita envexa porque comunais, rogas, traídas, levadas no meu contexto xa non existen, eso desapareceu por completo. Entón, por procesos distintos, porque efectivamente os rurais son plurais, non? Procesos de concentración parcelaria que implicaron outra forma de exposesión, a conversión dos comunais en monte público que non é o mesmo, se paraban xos, pero isto aí houve moitos xogos, e todo isto afundiu, non? Entón, moita envexa naqueles lugares nos que se poden, non? As levas non levan auga desde hai moitísimo tempo, as traídas xa non son as traídas que había, senón que a traída pública municipal, que é outro mundo, non ten nada que ver con a traída. Chamamos de traída igual, pero non ten nada que ver coa traída que houve, que existiu, non? Entón, claro, tamén, por iso pecho, o mellor o retorno rural, concepto que debatemos moito, é que é moi plural, dependendo do rural que esteamos falando, porque hai lugares nos que sí que opera lóxicas, que o mellor son as que operaron no Reino Unido nos anos 70, cando se falou de conceptos parecidos a estes, non? Counter urbanization ou renaissance rural no caso da Francia dos 80, porque claro, é que desapareceu esa conexión, entón o mellor aí ten outro sentido, pero é moi interesante, moitos aprendizaxes e moitas grazas. Pois, sí, nada, eu tamén estou de acordo con que é moi interesante o tema deste tipo de tenencia do monte, non? As comunidades, os montes vecinais en mano común e as comunidades de montes, e non sei se é así en todos os lugares, pero eu pola experiencia que teño, aparte, pois, son ámbitos, pois, non sei, moi cooperativos,
en xeral, liderados por mulleres en moitos casos. Na nosa zona onde nos tocou a nos traballar, a verdade que era algo que nos chamaba bastante atención. É certo que habrá noutros lugares será distinto, e, bueno, tamén falando da complexidade que pode ser. Pero, bueno, un pouco quería respostar o que comentabas antes sobre o tema das especies que empregamos, ou se un sistema que é productivo ou non é productivo. Eu voltaba ao que decía ao principio, non temos que pensar únicamente na productividade en termos de produto en si mesmo, non? E pois a comparativa entre o carballo e o eucalipto vai máis aló do que podemos extraer ou do que podemos vender o produto e recuperar cartos, non? Porque socialmente nos beneficia máis un sistema que outro, e iso é, de alguna forma, o que deberíamos integrar. Falaba antes da renaturalización, o bo do carballo é que, bueno, dependendo das áreas, pero pensemos nunha carballeira que por unha rexeneración natural nos vai prover duns servizos ecosistémicos que nunca vai pasar co eucalipto. E o sistema perverso da explotación do eucalipto que temos a día de hoxe, en que as empresas ofertan pois facer eles mesmos a explotación, pero de alguna forma o que están pedindo é que a xente abandone o territorio, non? E iso vai en liña con esa, bueno, pois sí, realmente os beneficiarios están na cidade e o monte non é que este abandonado, está explotado cun sistema extractivista no que sobran as persoas, non? E iso, dende o punto de vista deste sistema que debe ser integrador de conservación de todos os elementos do patrimonio, a mí me parece incompatible. Bueno, eu me interesa moitísimo despois a ver se me contas cal é ese monte, porque estamos facendo un traballo sobre o papel das mulleres nos montes veciñais e Mao Común, e sí que temos localizado varios nos que as mulleres son un motor. Nos temos unha dúcia, Vale, pois despois xa falamos e me contas, porque non é o habitual por ese rol de representación social da casa que recaía no varón. Eu o que si quería comentar e finalizo aí é con unha cuestión que me quedou aí no tinteiro cando falábamos de novas actividades no rural, que eu creo que tamén temos que considerar que hai actividades que realmente teñen unha forte desvinculación co que é o uso da terra, que son moi interesantes e que xeneran renta e emprego e fixan poboación, pero que sí que é certo que moitas veces eu creo que confundimos dous conceptos, e é un problema xeral, confundimos dous conceptos que son completamente diferentes e temos que ter cuidado con eles. Unha cousa é o abandono demográfico e outra cousa é o abandono territorial. E entón aquí, no rural galego, temos territorios con moi baixa densidade de poboación, pero que están xestionados razonablemente, ou polo menos non son espacios problemáticos desde o punto de vista dos incendios ou demais. Eu que sei, se me ocurre a Terra Chá, por poñer un exemplo, porque realmente hai quedas persoas que realmente están xestionando ese territorio, en este caso para un uso agrario, e despois temos espacios que están densamente poboados e que non están, e que están completamente abandonados. E vos pido que lembredes o que pasou en toda a comarca de Vigo no 2017. O que pasa en Ourense todos os veráns, concellos que teñen das densidades de poboación máis altas de Galiza, pero que viven completamente de costas ao territorio rural que os rodea. E o que temos é un territorio poboado, pero con enormes superficies que non teñen ningún tipo de xestión. Entón, o tema da poboación e a xestión son dous elementos distintos e que merecen ser tratados de xeito ben diferenciado. Nada, eu recuperar unha reflexión que sacada do artigo de Joan Nogué, do ponente que estivo onte, que tristemente non puiden vir, pero que creo que non saliu en todo o debate, porque saliron moitísimas cousas interesantísimas tamén, pero que é importante rescatar e que pode ser conflictivo. Efectivamente, eu creo que parte do que caracteriza o rural de hoxe é que se desdebuxan as fronteiras entre o rural
e o urbano. É algo que non saliu aínda, e a min sí que me gustaría, bueno, pues que polo menos tuvera aí unha pincelada. Cando un se pon así concienciudo e quere ser ecolóxicamente sostible, etc., nos dámonos conta que somos o peor do peor. Eu fago 77 km ida e 77 km volta todos os días da miña vida de luns a venres para ir traballar. E fagos gracias a que teño un coche que me permite vivir onde quero vivir, que é no rural, pese a que traballa 77 km de distancia. E hai nos peores, tamén mellores, pero xuramos que hai xente que fai inda máis. Vale, podemos ter un territorio con mellores vías de comunicación ou peor, pero desde logo, se estuvera como fai 60 anos e se os coches proliferaran como fai 60 ou 70 anos, eu non podería estar tendo este tipo de vida. Ese coche permite, además, que ainda que non se produzca teatro na miña zona, que sí que se produce, pero, bueno, poidelo consumir facilmente, por tanto, mitad do que rodea a miña vida, do que rodearía a miña vida nunha cidade, pois pode seguila rodeando de forma mínimamente razonable. A costa, xa digo, dunha contaminación e dunha mestura entre características que están na miña zona e características que non son realmente da miña zona, que converxe porque se difuminan esas fronteiras, non? E sigo falando da mesma zona, unha zona que ten unha produción cultural relativamente boa e espacios de encontro e de ocio e bares e tal, razonable. Pero o que está pasando tamén actualmente no rural é que, bueno, hai unha conexión moi maleable entre a cidade e a zona rural. É isto un problema? Estuvo a punto de salir isto, creo, cando falabades ao principio do rollo da conexión por tren, quero dicir, podería apuntar aí, non, esa historia de, vale, que cousa vai facer que cousa vai afectar moitísimo ao futuro do rural? Eu creo que esta sí vai afectar. Eu creo que canto, xa digo, por sorte ou por desgracia, canto máis estén desdibuixadas esas fronteiras, dá má sensación que pode beneficiar as zonas rurais. Pero, claro, o problema é, que anotei aquí, porque a expresión era moi acaída, se o que estamos é urbanizando, bueno, non sei, daste conta, se o que estamos é convertindo as zonas rurais nunha urbanización. Eu non, obviamente as que están moi cerquiña das cidades, sí, estamos notando eso, e Friol de repente xa é un lugar, pois claro, que iso é unha maravilla, non? Porque está ao lado de Lugo e é barato e tal. Eu na miña zona non o noto, non podo decir eso, por exemplo. E tal e como a orografía galega, creo que por sorte sería moi difícil que eso acabara pasando en todo o territorio. Pero isto está pasando e, efectivamente, moitos novos pobladores, gracias a esa característica, é que podemos habitar o rural. Non sei hasta que extremo chegará isto, non sei como se debe canalizar, pero desde logo é unha das características que fundamentan como é esa nova convivencia co territorio, creo. Bueno, conta deso, tamén neso, ti falabas das infraestructuras, e tuveremos as estradas hai 60 anos, pero, por exemplo, se analizas o desenvolvemento urbanístico dos concellos ao longo da autovía de entre Vigo e Ourense, como a poboación de Vigo se foi distribuindo ao longo dese percorrido unha vez que empezou a funcionar a autovía, tamén cal é a relación que ten esa poboación urbana, que probablemente se vai fora da cidade por razóns económicas moitas veces, porque a vivenda é máis asequible, etc. Pero sobre ese tema tamén se falou, eu estou aquí recomendando todas as nosas actividades anteriores para que as visionedes na xornada do foro de Pensar o Mundo de Galicia que coordinou Rebeca Blanco, que estivo Álvaro Domínguez falando un pouco de eso, de sigue existindo un mundo rural e un mundo urbano, hai realmente, podemos falar hoxe de urbanos e rurais, non temos as mesmas necesidades, as mesmas expectativas, desexos, etc. Tamén foi un tema tamén moi interesante. O tema dos comunais o ano pasado en Casal. Como vedes, estamos aí, en todo. Ben, eu creo que podemos darle a palabra aos asistentes se queredes facer algunha pregunta, algunha intervención. Sí. Ou un pouco en conxunto porque somos
compañeros de traballo, e entón eu son técnico de Trasatec na Axencia Galega de Desenvolvemento Rural. Vale, en Trasatec nunha encomenda a Gader. Entón, creo que María, pues, creo que é un pouco a persoa caída, porque estiveche no seu momento dirixindo a Axencia, e creo que estamos nun proceso... Era su directora. Era su directora. Vale, pensei que fora pero estaba en un momento onde nós estamos vinculados a algo que surdiu dai. Nós estamos ahora mesmo nunha encomenda que leva ao desenvolvemento da Lei de Recuperación Agraria de Galicia, que se fai moito a través do Banco de Terras, que se creou nesa etapa tan política, por dicir así. Eu concretamente son técnico, e a miña compañeira é xurídica, levamos como partes diferentes. Eu sí que levo un pouco máis o desenvolvemento dos proxectos de mobilidade de terras que estipula esa lei, que son aldeas modelo e polígonos agroforestais. A maiores teríamos noutro apartado da Axencia as concentracións parcelarias que saíron tamén por aí no debate, un pouco. Gostaríamos saber un pouco a opinión de como, mellor, desde a visión de como se creou o banco a como estamos agora, se cumpriron obxectivos, se quedou como algo que non se eliminou pero quedou escondido. E claro, aí vai unido co problema da propiedade da terra, o debate que tuveche desas mulleres rurais da mesa redonda, que foi o tema da propiedade, que iso sí que eu, personalmente como técnico, vivo moito de todo o tema do minifundio, proindivisos en plan o tema de propietarios, de venir unha parcela de 50 metros, son 7 propietarios, un deles no Brasil, que non sabe nada del, e claro, no noso caso, como eu, por exemplo, levo unha aldea un polígono, o polígono que levo, vale, levo 2, pero como se non existira, levo unha aldea modelo que sei que xa está prácticamente en arrendamento, que é Milariño de Couso, Soto Grande. Unha aldea pequena de 10 veciños reais, e o gandeiro un veciño da propia aldea que vai por cabras a producir, neste caso para leite e para queixo, posteriormente. Estou indo por aí. E sí que tratei moitos propietarios, entón, a maioría nin sequera viven ali xa. Incluso parte desa aldea é das poucas que hai un monte comunal na súa maioría da superficie, pero comuneiros son 6. Un deses comuneiros está nunha residencia, e outros a media de idade 70-80 anos. Claro, no caso da lei, entre aldea modelo e polígono, eu quedome coas aldeas. Nas aldeas non se fai ningún tipo de reestruturación, mantese a xeometría parcelaria igual, e simplemente hai un arrendamento voluntario cara un proxecto gandeiro, que normalmente incluso son pequenos proxectos, persoas autónomas, que se valora que sea xente moza, un pouco así. Pero claro, eu que levo 3 anos traballando, vexo que queda ao final en pequenos proxectos ciscados no país, pero non hai algo transformador de todo o rural en conxunto. E isto lazo moito coa charla que deu Teresa Taboas fai unhas semanas aquí tamén, de que non hai unha planificación. Quedan 10 proxectos que se algún sae ben, fantástico, pero queda aí en algo moi pequeno. E o único tema da propiedade, claro, as concentracións como que non son a mellor solución, pero o minifundio mellor tampouco. Entón, que temos que crear? Porque claro, o monte comunal xa hai algo estipulado por unha lei, que son os montes que xa normalmente xa están prácticamente case todos recuperados, máis alá de que a mellor esta finca tamén é comunal, esta non, pero claro, hai provincias como a Coruña que prácticamente non teñen monte comunal. Entón, cal é a solución un pouco para un pouco o tema da propiedade, que se recupere terra agraria, que non sea invadida por parte polo tema forestal, e iso tamén se terá que ir cunha sinerxia con un modelo forestal multifuncional, diversificado, onde podemos debatir deixar a parte o debate de se eucalipto sí, eucalipto non, porque iso é máis complexo, pero sí temos todo o mundo claro que ten que ser multifuncional, que ten que haber, non pode haber monocultivos prácticamente unha provincia chea de eucaliptos, nin comarcas, nin sequera un monte exclusivamente dun monocultivo de eucalipto, que iso vai unido a altria, etc. Creo que non me enrollo máis, porque me enrollei moitísimo. Buah, vaya preguntiña que me acabas de facer. É que tocaches todos os paus. A ver, primeiro, sobre a Lei de Movilización de Terra Agraria. Eu, vos podedes imaginar que non son fan do goberno actual, non? Ben, con todo teño que decir que esa lei, como documento técnico,
me parece moi aceptable. Eso de entrada. Ten cousas que son, para min, foron revolucionarias, tan simples como, por exemplo, impedir o cambio de uso en fincas agrarias, aínda que estén abandonadas. Eso, por sí mismo, significaría unha revolución. Dito isto, te conto unha anécdota de onte en clase. Estaba precisamente explicándolle esa lei e díceme un alumno, gandeiro, de Boimorto, díceme, que dices só? E digo eu, que eso non é certo. E digo eu, como que non é certo? Está na lei. E me dice, pero se a miña veciña plantou eucalipto, a todo isto hai unha moratoria no eucalipto, sabedes? Xubilouse, plantou eucalipto nas fincas todas en lugar de arrendárnolas. Eso, claro que se pode facer. E dixenlle, claro que sí, tes que facer, claro que se pode facer, porque o papel terma de todo o que lle pos. Entón, se tú tes unha lei ben diseñada, pero non tes ninguna vontade de levála adiante, de que sirve? Eso por un lado. O tema das aldeas modelos. Dúas cousas. Cantas hai? 20, non? Eu creo que, eso mireino, porque además temos un proxecto no que en parte estamos empezando a traballar aí, ou estábamos empezando a traballar aí. Unhas declaradas, pero o problema está que saen a concorrencia pública. Claro. Que son os gandeiros. Realmente as aldeas por será se recollen autónomos. Claro, o que miramos eran, non sei se 19 ou 20, e entón o que inicialmente nos pediron era que intentáramos facer unha ferramenta para a elección, porque claro, como se elixen? Como se elixen? Como se elixiron esas aldeas? Están realmente no lugar atinado? Bueno, en fin. E segundo, esta ferramenta tan estupenda, facendo as contas, 30.000 entidades de poboación a 20 aldeas cada 5 anos, dentro de 350 anos temos o país niquelado. Non? Entón, a ferramenta non é mala. A ferramenta non é mala. O tema dos polígonos a mí me parece estupendo e me parece unha decisión moi valiente. Ojalá se leve adiante. O tema do Banco de Terras no seu momento era unha ferramenta moi importante, por iso se decidiu leválo a cabo. Tamén é certo que chegou 40 anos tarde. Que ese é un problema. Sempre, se nos comparamos, e no proceso de axuste agrario ese tardío que tivemos, nos comparamos con un país que realmente ten ordenación territorial e ten unha política activa, tivo desde os anos 40 unha política activa, 40 igual exagera un pouco, pero desde os anos 50 unha política activa de protección do suelo agrario que é Francia, eu vos recomendo que entredes en Eurostat e miredes as gráficas de variación dos precios da terra agraria entre países. E entón podedes ver, como no caso do Estado español, onde non houve esa política, a variación é esta. Claro, non toda a terra agraria ten a mesma cualidade, non mesmo unha terra de secano que un viñedo, pois entre a hectárea menos pagada e a máxima, hai unha diferencia brutal, e en Francia é así. E iso é o mercado, non é o mercado. Iso é unha política activa que levan décadas implementando e que deu ese resultado. Agora acaban de sacar o Banco de Explotacións. Eu aplaudo hasta coas orellas a esta ferramenta. De novo, ven con moitos anos de atraso, pero se realmente este tipo de ferramentas hai unha vontade de leválas adiante, igual que o Banco de Terras, que aí podo falar como usuaria, acabamos sacando as fincas dali porque era completamente inoperativo, terminaba o prazo e non te enviaban a tempo, pero non porque as persoas que estén ali non sexan dilixentes, é que non teñen capacidade para facelo, porque realmente estamos falando dun volumen de traballo que non poden asumir, ou non sei cantas persoas están levando agora o Banco de Terras. Cando eu deixei de ser usuaria, creo que había 2 persoas. Eso é manter o esqueleto, pero facelo completamente inoperativo. Entendes? Entón, a lei, técnicamente, me parece soberbia. O que vexo, e, bueno, todo parece indicar que, e estou falando de palabras, as escoitarías como as escoitei eu, da propia conselleira, que unha ferramenta, as aldeas modelo foron un éxito e, polo tanto, como foron un éxito, non vamos a continuar profundizando en esa ferramenta.
Eso é a miña opinión, vale? Sí. Eu quería comentar en canto aos eólicos, é unha loita que temos... Pola grabación, perdón. Digo, en canto aos eólicos, que é unha loita que temos en todo Galicia. A miña comarca é a comarca dos Ancares. E claro, nos ali loitamos moitísimo cos eólicos, porque sabíamos que eses aparellos ao longo do tempo, pois evidentemente corróense, a oxidación, etc. A parte disso, o ruído, os animais, a biodiversidade, bueno, sufriría moitísimo e nos, lóxicamente, temos un amor á terra fora do natural. Non sei se fora do natural, pero tamén é certo que vivimos ata toda agora, todos na mesma casa, 9 persoas todos os días comendo, non, a veces 10, a veces 12. Eu ainda pertenzo a esa xeración, bueno, da que, por certo, me alegro. E claro, temos un amor telúrico, non? Hostia, agora, porque ese Carballo coñecemos a súa identidade, o seu nacemento, que non plantou, se foi o avó, se foi o bisavó, se foi o tataravó, entonces, ou a tataraboa tamén, que plantaba tamén. As mulleres traballamos o mesmo que os homes nas aldeas, non temos eses problemas. E por qué? Porque íbamos a mallega como a eles, íbamos a segar como a eles, íbamos a coller a erva como a eles, e todo como a eles, o sea, non había. Eu non vi esa discriminación na miña aldea de mulleres. E máis, aí había un respeto, tivemos un respeto enorme, a xente maior sempre. Coido que na cidade eses valores están en decadencia, a como nos aínda se conservan. Aínda a xente convive cos seus antergos, aínda a xente no meu entorno vive por e para os seus tamén, non? Consideramos importantísimo o eido familiar, vamos, é a nosa base da que nos alimentamos, evidentemente, emocionalmente e de outros xeitos, de todos os xeitos, e culturalmente, e etc. Pero, bueno, eso, a loita dos eólicos, que saibades que tuvemos que loitar moito, que botamos 3 anos loitando para que non nos puxeran, e ao final ganamos a loita os veciños tamén, e veciñas, que todos colaboramos moitísimo, dende a farmacéutica, ata a veciña do lado, que levaba os papéis, que facía as firmas, que recollía, claro, temos moito que traballar, e seguimos niso. Por que? Pois polo amor á terra e o amor ao que nos rodea, que hai un amor inmenso. E iso é o que nos move realmente. A min é o que me move, pero sobre todo vivindo aquí tamén me movín e tamén colaborei, porque considero que é fundamental. En canto ao do Banco de Terras, bueno, nós tamén temos as terras alugadas no Banco de Terras e tivemos algún atranco, sí, cando houve estes cambios no banco que tiveron, pero bueno, seguimos con elas alugadas ali e a verdade é que foi un xeito bastante bo dentro do malo, porque senón desaparece a terra en enteras. E logo, en canto a película do que arde, sigue moi vixente. A min acaba de mandarme a veciña un vídeo ardendo a leira do lado, que está toda teigada de castiñeiros todo ao redor, e acaba de mandarme porque estive o mércores, nunca na vida fun a Guardia Civil a Santiago, e fun o mércores, porque o veciño lle planta lume o silveiro que ten ao lado, porque non sei que considerou que encima plantalle lume con este calor terrible. Entón, claro, por qué? Por a mí lle interesa un cachiño máis na súa leira. Quer dizer, esas cousas están tamén dentro do noso xeito de ser, porque a veces tamén nos gusta un metro máis movendo os marcos, non? Tamén a veces esas cousas pasan e siguen pasando e tamén temos que loitar con iso, non? Por desgracia. E outra loita tamén é a loita cos concellos. Os concellos, en vez de cooperar cos cidadáns, non cooperan, non entendo por qué. O noso alcalde tirou con unha rebola nosa, non explico porque dixen, tirallas polas todas, todo o que moleste, tiralle todo, pero non a tires polo pé, por favor. Pois está no pé, e os cachos mandaronme fotos que están polos camiños. Digo, madre mía, porque uns cachos da rebola están no camiño, non pode ser. Se esa rebola, claro, é unha rebola que leva ali desde o meu avó. Digo, isto non pode ser. Pois é. E dices, madre mía, que teño que facer? Pois denunciar o alcalde. Por que o alcalde? Por que os alcaldes e alcaldesas deste país non teñen unhas normas claras e non se lles dicen ou non as respetan? Que pasa? Por que a xente que se encarga do medio ambiente non está pendiente e fai algo, se move e fai? Por que? Pois porque non podemos ter unha administración anquilosada, temos que ter unha administración que se mova. Non vale eso de estar gobernando desde o despacho e
e mandando desde o sillón, e iso tense que acabar. Hai que patear, hai que moverse. Isto é como fixeron os da xeneración, non de nós. Non se moveron por toda Galicia para buscar o noso patrimonio. Que, por favor, hai que tomar exemplo da xente que xa foi a que nos precedeu e a que estudiou tanto. O propio Castelao tivo que ir hasta Inglaterra para darse cuenta do importante que eran as cruces de pedra neste país. E que en día eso di outra cousa calquera que teñamos, que temos que conservala pero dentro dos concellos, dentro máis preto, dentro máis achegado, que den responsabilidade, son responsables do que está pasando, porque un alcalde dice que se tiran a rebola de tantos anos, por favor, e que lle dá igual. É que iso é negligencia total. Non podemos permitir eses gobernantes. A xente ten que ter máis formación para gobernar este país, non sei, é que non entendo. Non sei se quero preguntar algo, quero dicir. Ben, sí. Nunca deades as victorias por definitivas. Bueno, isto tamén é verdade. Bueno, primeiramente só un pequeno apuntamento por o que se estaba aquí dicindo en relación cas terras, o Banco de Terras, que é unha, digamos, unha visión xa non tan optimista como parece que se estaba proxectando sobre o futuro, non? Simplemente a chegar un dato personal, non? Que me comunicou, pois, concretamente un notario, non? O notario de Ribadeo, que, por lo tanto, ten experiencia da Mariña, que, en teoría, é unha zona de unha agricultura importante. Pois me decía que prácticamente había unha atonía xeral en relación á compraventa de terra agrícola, que estaba prácticamente, non digo que parada, pero a mínimos, que co monte non era tanto, que as tenzas de monte se movían máis. Por lo tanto, quere dicir que realmente estamos nunha situación, a mellor non de baleiro, pero sí de atonía en moitas zonas realmente productivas do país, porque cando non hai movimento, non hai compraventa, é que non hai interese, non hai preocupación. É o apuntamento que quería decir, simplemente para reforzar algunhas das cousas que se dixeron aquí, non? A outra cuestión que sí que me interesa máis é reconducir un pouco, desde o meu punto de vista, o coloquio cara a donde se decidiu que debía camiñar este diálogo, que é o papel que xogan os novos habitantes do rural, o retorno ao rural, e que papel xogan, se é un papel, vamos a chamar de alienígenas, que non entran en diálogo, non teñen capacidade de entrar en diálogo, como parece que apuntaba en algún aspecto a representante da Ulloa, ou se é xente que realmente se pode integrar realmente na comunidade rural e participar como líderes, como parece que poido ser ese médico de Palas de Rei, non? Porque, en definitiva, ese médico de Palas de Rei, como podía ser o abogado, como podía ser a mellor o farmacéutico, me parece que falaba dos ídolos, non? Nese sentido, son elementos rurais ou son elementos urbanos os que están aí, de alguma maneira, actuando, non? Eu creo que son máis rural que máis urbanos que rurais, non sei. Pero é tamén unha cuestión importante o papel que poden xogar as vilas como unha escala intermedia entre o mundo rural e o mundo urbano, non? Bueno, a última cuestión en relación con este papel que poden xogar os novos habitantes, a nova ruralidade, é que, polo que eu puiden constatar, non hai datos de cantos son. Eso é importante, non? Saber se é un fenómeno minoritario, que é moi interesante, que ten unhas connotacións culturais interesantísimas, pero que vai ter pouca virtualidade no que pode ser o futuro da nosa agricultura. Por iso, máis ben, agora o que fago é a pregunta. Se sabe realmente a dimensión deste fenómeno? Podo contestar? Sí, calquera de vos. Sí, dei unha cifra antes, dei unha porcentaxe de persoas nacidas nun determinado país, nun determinado concello, que non significa que estean traballando na agricultura, pero están, no concello non era na vila realmente. Saiu antes e creo que é moi interesante e conecta con isto. Claro, é que como definimos rural e como definimos urbano. E aquí, porque dicía que me facía a pregunta, claro, é que serían urbanos. Eu creo que rural é aquel que se sente rural, que se define como rural. E, polo tanto, non temos que partir de digamos que prejuizos estatísticos de se están nun sitio ou no outro, e, polo tanto, os novos habitantes, en tanto que se sentan nese lugar, para min son. E, claro, que novos habitantes hai? Xa dixen, é que perfís por
procedencias xeográficas, pero tampouco as podemos alegar, polo menos hai 3 nestes momentos. Internamente de Galiza, retorno, non? Outros lugares do Estado español, basicamente, e depois internacional, que temos unha diversidade tremenda. Diron 5 nacionalidades aquí, pero hai bastantes máis. Entón, estes novos habitantes, preguntaba, estánse integrando? E que forman parte da rede, están ali. E, polo tanto, efectivamente, están liderando a médica de Palas, pero hai moitos outros procesos. Por tanto, sí, eu creo que están... É que, claro, tamén, como definimos integración? Forman parte da ecuación, de feito, lideran a ecuación en moitas ocasións. Por tanto, creo que están... xa son dali. Se senten dali, que é o caso, son dali. Habrá excepcións, pero... Sí, eu simplemente quería aclarar, porque creo que vou como unha mestura de varios comentarios que fixen. Claro que non hai a idea de que son extraterrestres ou alienígenas, todo o contrario. Desde a experiencia personal, que desde a que falei a maior parte do tempo, o que trato de transmitir era totalmente o contrario a iso, é dicir, a xente, os novos habitantes da Ulloa si se están integrando adecuadamente, o que en algún momento señalei é que moitas veces as conversas con persoas que ao mellor levan moita parte da súa vida vivindo ali, etc. O feito de que esa xeración da que falaba últimamente, que sería máis a de nosos pais, pois parece que se descabalgou algo en moitas ocasións, etc., pois fai que, bueno, pois esos contactos ou esa rede humana que se vai establecendo, pois poida ir máis fluida ou menos fluida, pero sí que vai o acollemento, esa idea que a veces tamén hai de que hai un rechazo, mellor, ou que se vas novo te podes encontrar mal. A clave é o diálogo sempre, quero dicir, eu creo que, desde logo, non coñezo a nadie que este vivindo desde hai pouco tempo ali que non dé establecido unha comunicación, se quere, con calquera. Entón, nada, quería aclarar iso porque non é así, non é así como apuntabas, desde logo, vale? No que eu transmitín, vamos. Eu quería facer un apunte, non vou abundar na cuestión dos novos poboadores, pero sí sobre o tema do mercado de terras, que é un problema grave, que está precisamente motivado, vivimos en Galicia e iso está perfectamente documentado e hai moitos traballos, no meu grupo de investigación traballamos moitísimo sobre esa cuestión do bloqueo do mercado de terras e é obvio que existe. Intentando ser un pouco optimista, hai unha publicación que se publica anualmente que é o Observatorio de Mobilidade da Terra, que supoño que vos conoceredes, e os datos, a pesar de que levábamos anos perdendo terra agraria, disminuindo a SAU, o cual é unha barbaridade, esa SAU se iba a maior parte das veces para usos forestales que eran unha forma encuberta de abandono, en moitos casos, e iso digo á vista da pouca superficie que ten algún tipo de plan de xestión ou ordenación aprobado. Nos últimos anos hai un tímido incremento da mobilidade. Non me acordo exactamente, me parece que era do 0,85, pode ser, non sei se vos tedes esa cifra na cabeza. E non é superior nas terras de monte que nas terras agrarias, se move en un nivel moi parecido. Claro, estos son datos a nivel galego. Despois, a nivel concreto de determinados concellos pode variar a 0, pode haber máis mobilidade nos que son máis agrarios, ou pode ser, como no Concello de Ribadeo, que ten unha importante superficie forestal, que a mobilidade se centre en ese tipo de terras. Pero, polo menos, para non marcharnos todos así de bajona, pois que hai algúns brotes verdes no horizonte que non debemos de esquecer. Ben, pois con este optimismo podemos pechar a xornada de hoxe. Eu creo que xurdiron moitísimas cuestións, tendo en conta que unha dos obxectivos destes encontros, que, como xa comentamos varias veces, son bienais, o sea, vamos ter 3 encontros este ano e outros 3 o ano que ven, todos eles sobre o territorio, e a intención é elaborar algún tipo de documento que recolla todas estas problemáticas, todas estas cuestións que identificamos, algunhas liñas que se poden deducir ou interpretar ou extractar destos intercambios, pois eu creo que hoxe hai moito material para iso. Entón, nada, darlles as grazas a todos. Eu creo que foi moi interesante. Eu, desde logo, estou moi contenta e satisfeita do desenvolvemento deste encontro, igual que do anterior. Emprazarvos para o próximo
que será o terceiro, no mes de xuño, 9 e 10 de xuño, arredor do modelo global de transición ecolóxica, desafíos e riscos para os sistemas territoriais locais, no que contaremos como conferenciante con Jaume Franquesa, que é un antropólogo social que traballou, traballa, aínda que desde o país de Trump, desde Estados Unidos, sobre a problemática da implantación de sistemas de produción de enerxías no interior dos países cataláns, e no interior de Cataluña e en Tarragona, creo que é a zona, no interior, sobre a problemática e como se ve desde fora ese problema. Entón, bueno, eso, anotade na senda o 9 e 10 de xuño. Moitas gracias a todos por estar aquí hoxe.